Ben. Boas tardes, vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno deste luns 30 de abril de 2018, que realmente é 3 de maio de 2018, pero estando dentro dos 7 días antes ou posteriores ao pleno ordinario, se considera como pleno ordinario. Para tratar o seguinte orden do día. Primer punto, aprobación se proceder dos borradores das actas anteriores. Temos un borrador que é do 18 de agosto de 2017, non sei se ten algo que aportar. No, entonces procedemos a súa votación, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Ti tes abstención porque non está presente, non ven? Ben, segundo punto, dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria, concretamente, ademais, de o acordo da Xunta de Goberno do 23 de abril sobre a solicitude de modificación da adenda do convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello do Grove para a execución do proxecto Auditorio e Escola de Música, donde se solicitan 418.000 euros de Plan Concellos 2018 e 2019. Ademais, dou conta do período medio de pago do cuarto trimestre de 2017, que se sitúa, período medio de pago, en menos 7,31 días. E vistas as caras de asombro, explico como é posible que non é que paguemos antes de que nos chegue a factura. É que a lei marca que temos 30 días desde que se presenta a factura a aprobala e 30 días desde que se aproba para pagala. O que pasa que desde que se aproba estamos pagando antes deses 30 días, polo tanto, nos está dando un saldo negativo. E o período medio de pago do primeiro trimestre de 2018, que este ano xa se modifica, polo tanto non vai haber días negativos, períodos medio de pago negativos, xa se modificou, o período medio de pago do primer trimestre de 2018 é de 6,38 días. Polo tanto, o Concello do Grove pagamos en tempo e forma. Pasamos entonces a tratar o orde do día, ao cal lle propoño aos concelleiros presentes un cambio na propia orde. Se estamos de acordo, trasladar o punto número 10 do orden do día, que é mocións de urxencia, pasalo ao primeiro punto, xa que temos unha moción de urxencia, e polo tanto, se estamos de acordo, alteramos esta orden do día, sí? Procedemos, polo tanto, a tratar agora o punto número 10, estando todos de acordo. 10 mocións de urxencia. E pasamos agora a tratar a seguinte moción de urxencia. Moción de urxencia que é unha moción conxunta dos grupos políticos da Corporación Municipal do Concello do Grove, pola que se insta a Xunta de Galicia a executar o proxecto de ampliación do dique de abrigo de Porto Meloxo. Para defender esta moción, teñen solicitado ao colectivo de bateiros das 3 asociacións de bateiros do Grove a palabra, polo tanto voulle pedir ao seu voceiro que se achegue hasta aquí para que dé lectura a esta moción. Así, pois, cedolle esta presidencia e vai a dar lectura ao presidente da Megrove, Paco, a moción. Está aquí. E isto, tac. Boas tardes a todos. Unha cuestión de orden. Sí. Ai! Xa vou tan urxente que, sí, señor. Estou aquí que vamos retrasos como Iberia. Sí, señor, teñen razón, polo tanto, primeiro hai que votar a urxencia desta moción e despois debatimos a moción. Polo tanto, votos a favor de incluir esta moción no orde do día, apróbase por unanimidade e, polo tanto, ahora sí, o turno do voceiro dos bateiros. Boas tardes. Bueno, eu antes de ler a moción quería, no nombre das asociacións bateiras do Grove, de Egrome, Acuimega e Megrove, e de todos os bateiros do Grove, darvos as gracias a todos os grupos políticos da corporación
por esta iniciativa de presentar esta moción conxunta. É importante que os grupos políticos sexades capaces de chegar a un acordo para presentar unha moción conxunta e aprobala, eu espero que por unanimidade, en unha obra tan importante, tan imprescindible para o Grove e para Porto de Meloxo como é o Dique de Abrigo. Gracias a todos. Paso a lela. Moción conxunta dos grupos políticos da Corporación Municipal do Grove, do Concello do Grove, pola que se insta a Xunta de Galicia a executar o proxecto de ampliación do Dique de Abrigo de Porto Meloxo. Exposición de motivos. Nas recentes semanas vimos como as borrascas Emas, Félix ou Giselle deixaron ao seu paso fortes ventos de 150 km/h cunha forte ondada que, ante a alarma e os posibles riscos, motivou que máis dun 50% da flota que habitualmente amarran no Porto de Meloxo tiveran que trasladarse ao porto principal do Grove, co fin de evitar posibles danos nas embarcacións e se tiveran que abarroar en liñas de ata 6 ou 7 barcos seguidos para dar cabida a toda a flota, xa que non hai espazo de amarre para todos. Ademais, a falta de protección do Porto de Meloxo agudiza o temor a que con estes temporais se solta algunha das bateas próximas e se adentre no lugar de amarre dos barcos, causando serios danos aos mesmos. Despois de estudiar diferentes alternativas para mellorar as condicións de atraque da frota profesional, fundamentalmente da frota mexilloeira, e tamén tendo en conta os 20 amarres de embarcacións pesqueiras e uns 60 amarres de recreo que se atopan nese peirao, en aras de dotar ao mesmo das instalacións necesarias que, por un lado, permitan o atraque destas embarcacións de forma segura e, a súa vez, se ordenen adecuadamente dentro das aguas abrigadas do porto. Se chegou á conclusión de que para a ordenación dos atraques é necesaria a creación e implantación de un maior número de pantaláns para dita frota, facéndose imprescindible previamente levar a cabo o proxecto de ampliación do Dique de Abrigo cunha longitude de 70 metros e ángulo de 21 grados cara ao interior da dársena, rematando en morro semitronco cono. Sendo esta a solución máis adecuada tanto económica como dende o punto de vista da dinámica interior para a futura reordenación do porto. A Xunta de Galicia, a través de Portos de Galicia, encargou un estudo previo sobre o clima marítimo e a propagación da onda que sirveu de base para xustificar a solución adoptada co dimensionamento do dique proxectado. Para corroborar a información obtida no primeiro estudio, se levou a cabo un segundo estudo a través do Intecmar, no que novamente se dá conta da viabilidade do proxecto e a non afectación ás zonas de marisqueo. Un proxecto moi demandado durante anos polos bateeiros do Grove que necesita ter a salvo as súas ferramentas de traballo logo da súa xornada. Cabe ter moi en conta, ademais, que a posibilidade de que se instale o Dique de Abrigo no Porto de Meloxo faría posible que moitos dos barcos que actualmente amarran no porto principal se puderan desviar para o Porto de Meloxo, facilitando, polo tanto, a tan ansiada reordenación deste porto principal co seu correspondente dragado, algo tan necesario e demandado pola Cofradía de Pescadores San Martiño do Grove. Acordos. Por todo isto, os grupos políticos da Corporación Municipal do Grove propoñen ao Pleno a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galicia a executar o proxecto de ampliación do Dique de Abrigo de Porto Meloxo, garantindo a sustentabilidade da zona de marisqueo, tal como avalan os informes preceptivos que acompañan ao proxecto, garantizar un sistema que permita a corriente e evite o mar de fondo. 2. Que se faga unha modificación de crédito para licitar a obra en este exercicio de 2018 ou, no seu defecto, que se incorpore no orzamento da Xunta de Galicia do 2019. Ben, pois esta é a moción presentada conxuntamente polos partidos políticos, polos grupos políticos que conformamos esta corporación, polo tanto, abrimos un torno de intervencións, se así o consideran oportuno. Señor Montero. Boas tardes a todos. Disculpa a ausencia do meu compañeiro que está convalescente. Nada, anunciar o voto favorable como estaba claro. Nada, que se garantice que a convivencia entre todos os colectivos, que é importante. Nada máis. No. Ben, pois, como acabamos de recoller, e eu como membro voceiro tamén do Grupo Socialista, decir que esta moción foi acordada por todos os partidos políticos, foi solicitada por o colectivo de bateiros do Concello do Grove, e creo que todos os políticos aquí presentes coincidimos nunha cuestión moi importante.
o Grove Mar, e o Grove non sería o Grove sin, ou non sería o mesmo Grove sin o colectivo dos bateiros. Polo tanto, non queda outra que apoiar esta obra que levan moitos anos demandando nun sector tan importante. Ademais deso, como recolle a propia moción, e creo que aquí todos traballamos na mesma dirección, que se teñen que garantizar os recursos marisqueiros do Concello do Grove, das mariscadoras, e, ademais, este proxecto non solamente é para o sector bateiro, sino tamén para os mariñeiros que amarran en Porto Meloxo. Cando as cousas son necesarias hai que facelas, e o único que nos queda é pedirlle á Xunta de Galicia que lle faga caso ao sector bateiro do Grove e que fagan esta obra que leva anos sendo demandada polo sector, porque necesitamos que o sector bateiro do Grove traballe nas mellores das condicións posibles, porque iso vai ser beneficioso e positivo para todos nós. Insisto, é unha moción presentada por todos os partidos políticos e, polo tanto, vamos a proceder á súa votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Continuamos entonces ahora co orde do día establecido. Pasamos a tratar o punto número 3, ditamen sobre a ratificación polo Pleno da suspensión da tramitación do procedemento de delegación de multas de tráfico e recadación executiva do resto de sancións, que era o expediente 1546/2017. Como ben saben todos vostedes, este era un punto que xa se truxo anteriormente, que xa estaba ditaminado, e voulle dar paso á interventora para que lea o ditame. Vale, proposto de ditame sobre a ratificación polo Pleno da suspensión da tramitación do procedemento de delegación das multas de tráfico e a recadación executiva do resto das sancións. Como é a mesma resolución que trouxemos ao anterior Pleno, xa non leemos toda. Vale? Pasouse a votación na Comisión de Contas do día 24 de abril, obténdose o seguinte resultado: votos a favor 4 PSG-PSOE e abstencións 5 do PP, Esquerda Unida, BNG e Grupo Mixto, quedando, polo tanto, informado favorablemente para leválo ao Pleno en calidade de ditame. Moi ben, moitas gracias. Señor Meis. Ben, boas tardes a todas e a todos. Vamos a asistir a un novo episodio e agardemos que sexa o último deste esperpento no que se chegou a convertir a xestión do procedemento de delegación das multas de tráfico e a recaudación executiva do resto das sancións. E digo esperpento porque un trámite do máis sinxelo ven hoxe novamente a pleno xa por terceira vez, e a causa non é outra que a súa neglixente xestión dun asunto unha vez máis. Cando propuxo vostede a este pleno o traspaso de xestión de recaudación de multas e sancións ao sistema do oral da Deputación en xullo de 2017, lembramos que xustificaba este cambio fundamentalmente na carencia de infraestructuras de recursos humanos. Isto é, a carencia de xentes na policía local para realizar os trámites necesarios para a xestión das multas e sancións. Argumentos que emprega agora exactamente os mesmos para desfacer o acordo plenario de xullo. Hasta vostede podría estar de acordo de que isto semella unha tomadura de pelo, que non é serio nin propio dunha institución con preto de 100 traballadores con un orzamento de máis de 10 millóns de euros como é o Concello do Grove. O único e máximo responsable deste esperpento é vostede, señor Cacabelos, e como concelleiro delegado de Facenda e de Seguridade Cidadá e como alcalde. E tiña o vostede ben fácil, tan fácil como facer o que debe facer todo político responsable. Nestes casos, pedir informes ao respecto aos departamentos implicados, Tesorería e Policía Local. E precisamente, e concretamente, con ese informe de recursos humanos, disporía vostede da información e datos que desaconsellarían o cambio oral e non motivar este ridículo outra vez. Dicirlle tamén que o outro argumento que vostede alega, referido a que na xestión do oral non se inclúen outras sancións derivadas de infraccións das ordenanzas municipais, como son as de residuos, de medio ambiente, de incumprimentos de horarios, pois ben, isto representa unha nova neglixencia pola súa parte, descoñecendo as condicións do servicio recollidas nas bases aprobadas no Pleno da Deputación do 26 de marzo de 2010.
Como decía ao comenzo da miña intervención, todo apunta que este esperpento vai a rematar hoxe. Agardamos expectantes, señor alcalde, o próximo estreno da súa neglixente obra. De momento, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Boas, outra vez. O Grupo Municipal de Esquerda Unida vai manter o seu voto contrario a esta proposta. Solicitamos informes, tuvemos unha reunión coa Policía Local e non se nos foi capaz de explicar canto tardaba un Policía Local en tramitar unha multa. Iso mesmo foi dito nesa reunión, nese momento non estaba eu, pero o compañero así mo tramitou. Non hai ningún dato que nos indique canto tarda, justificando que non poida facelo o propio Concello. Así mesmo, o único que vimos é que se unha empresa privada é capaz de dotar de PDAs, traer un radar que van a ceder próximamente e ainda así gaña cartos e o Concello gaña cartos, se fai o Concello sería moito máis cartos que gañar. Entonces non vamos a apoiar anular o traspaso oral, porque a finalidade sería que o Concello sexa quen faga todo o trámite e non unha empresa privada. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, a verdade é que sí, que isto é un esperpento. De feito, como se pode ler na ata de xullo, os dous únicos concelleiros que votamos en contra foron estes dous concelleiros do BNG, os 15 restantes. Señor Meis, vostede non estaba, pero os 14 restantes máis o que ocupaba o lugar do señor Meis votaron a favor desto. Nós xa avisamos daquela que non nos parecía viable ese reenvío oral, pero o esperpento sigue porque resulta que na reunión que temos coa policía esta semana pasada, o policía nos di que lle di a empresa tramitadora das multas Recigés, que se van en xuño, que en xuño acaban o contrato co Grove. Ou sexa, señor alcalde, vostede desde xullo 2017 estamos en abril, esta reunión, perdón, foi en abril 2018 e non pudo avisarlle a policía de que se remataba o de Recigés e se pasaban ao oral. Que clase de xefe de policía vostede? Explíquenos como se pode ser tan incompetente como para non explicarlle a un estamento que depende directamente de vostede a situación na que se iban a meter agora en días. Entón, de feito, no pleno anterior, no que vostede retirou ese punto de orde de día, tiña o noso apoio. E ainda así, polo seus capricho, decideu retirar o orde do día para darnos máis informes. E os informes que se nos dou polo policía é para botar máis a cabeza e dicir en máis de quen está este Concello. Que responsable ou que clase de responsabilidade ten o alcalde deste Concello que pon en serio risco de funcionamento un estamento como é da policía? Entón, nós volvemos a reiterar o noso voto tanto en xullo como que nos comprometemos no pleno pasado e vamos a votar o mesmo, que non se desvíe oral esta tramitación en aras de que volva a ser acollida polo Concello. E foi o Partido Popular o que abreu a villa cando mandou a executiva a Pontevedra. Señores do Partido Popular, foron vostedes os que abriron esa villa. Agora o Grove conta con unha tesoureira. É certo que hai que reforzar persoal, pero xa digo, todo o que sea crear emprego de calidade no Grove, como é o tema da recadación de multas, ten que quedar no Grove. E non crear postos de traballo en Pontevedra ou en donde sexa. Non. Postos de traballo no Grove e a recadación de multas dá traballo e ese traballo tense que crear aquí no Grove para veciños do Grove. Vale? Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Lamas. Sí, boas tardes. Isto é unha paralización dun tema que aprobamos hai uns meses e agora temos que botarnos atrás. En vía de buscar unha solución ao tema, imos apoiar esta petición e solicitamos que cando se traen temas para aprobación neste pleno se acompañen dos informes de todos os departamentos municipais afectados. Moi ben, moitas gracias. Pois isto xa se falou no pleno anterior e
tampouco é unha cuestión de catastrofismo, é unha cuestión de paralizar temporalmente a decisión que tomáramos o ano pasado de trasladar isto oral. Vámoslo a paralizar e entonces vámoslo a estudiar. É certo que fai falta reforzar o personal e a plantilla do Concello do Grove en moitos aspectos, non vamos a negar unha realidade e, polo tanto, incluso podemos aceptar algunhas das críticas que se están trasladando hoxe aquí. Pero, bueno, as decisións hai que tomalas no día a día e na xestión que se nos ven, e a decisión que tomamos agora é paralizar este trámite. Por lo tanto, hoxe aquí ratificamos esa postura, non? Entonces, debatido está, trasladado está desde o pleno pasado, se retirou, bueno, falan por capricho, outro día me solicitaban que o retirara por democracia, hoxe me din que é por capricho, en calquer caso se retirou, se trouxoxe aquí outra vez, e hoxe o discutimos. Ben, polo tanto, procedemos xa á súa votación. Ditamen sobre a ratificación polo pleno da suspensión da tramitación do procedimento da delegación das multas de tráfico e recadación executiva do resto de sancións. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto número 4. Ditamen sobre a moción do PSDG-PSOE para o recoñecemento público polo labor realizado por Manuel Blanco, José Enrique Rodríguez e Julio Latorre, membros da ONG Proemaid, e defender a súa inocencia. Dá lectura a señora secretaria do ditamen da Comisión. A Comisión Informativa Xeral do 24 de abril de 2018 ditaminou favorablemente este asunto para traelo ao pleno por 5 votos a favor do PSDG, PSOE e PGD e 4 abstencións do PP, EU e BNG. Moitas gracias. Pois, como ben lles decía, van a disculpar un momento, sí. Como ben lles decía, é unha moción presentada polo PSDG-PSOE en defensa de, me permiten, vou a ler moi rapidamente, en defensa de 3 bombeiros que ahora mismo van a ter un xuicio en Grecia acusados de tráfico de seres humanos. Isto está vinculado aos refugiados que veñen desde Siria á isla de Lesbos. Hai un rapaz do Grove, un veciño do Grove que tamén traballa, que é bombeiro e que traballa voluntariamente nesta organización, nesta ONG, que nos está pedindo que presentemos esta moción e un apoio corporativo a estes 3 encausados e, como ben saben, ademais hai un grupo de rapaces xóvenes que no mes de outubro pois celebran unha serie de concertos e actividades para recaudar fondos para os refugiados. Exposición de motivos. Por todos é coñecida a monumental traxedia humanitaria desencadeada polo éxodo masivo producido no Mediterráneo occidental, central e especialmente oriental a partir do ano 2015 debido, entre outros factores, aos innumerables conflitos bélicos en Oriente Próximo. Un fluxo que empuxa a persoas para se lanzar ao mar para fuxiren da guerra e das bombas en condicións de potenciais náufragos. Homes, mulleres, nenos e nenas arriscaban entón e arriscan a data de hoxe as súas vidas no mar para escapar da barbarie da guerra, para alcanzar a seguridade que lles deben proporcionar os estados de acordo cos tratados internacionais. No marco destas dramáticas circunstancias, os bombeiros profesionais sevillanos Manuel Blanco, Julio Latorre e Enrique Rodríguez, membros da ONG Proemaid, acudiron por propia iniciativa á illa grega de Lesbos para realizaren actividades de rescate e salvamento. Proemaid é unha asociación española sin fin de lucro, inscrita no Rexistro Nacional de Asociacións e que está constituída por profesionais das emerxencias que prestan o seu traballo de forma voluntaria e altruísta. Desde o principio da misión en Lesbos, Proemaid comunicoulle o seu traballo ao Ministerio Español de Asuntos Exteriores e, a través da Embaixada Española en Grecia, e as autoridades gregas competentes e directamente á Garda Costeira. No desempeño da súa tarefa, os 3 bombeiros foron detidos na madrugada do xoves 14 de xaneiro de 2016 pola Garda Costeira grega e postos á disposición xudicial por un suposto delito de tráfico de persoas en grao de tentativa e de posesión de armas. Arrestáronos xunto con outros 2 voluntarios daneses pertencentes ao ONG Team Humanity, en cuxa embarcación ían circunstancialmente embarcados os membros de Proemaid na noite que foron detidos. Os 3 bombeiros acudiron á chamada da ONG danesa para sair ao mar tras recibir un aviso de que había unha embarcación con problemas.
pero ao regresaren a Porto tras non atopala foi entón cando a embarcación da ONG danesa foi interceptada en aguas gregas en migrantes a bordo, tal e como testemunha o expediente xudicial. Tras 3 días de arresto no calabozo da Garda Costeira de Mitilene e tras asesoramento letrado dun abogado grego, os 3 bombeiros andaluces foron postos en liberdade, aínda que deberon aboar un depósito de 5.000 euros cada un para garantir a súa comparecencia na vista oral, agora fixada para o 7 de maio de 2018 en Mitilene, a capital de Lesbos. Compre lembrar que, ademais de que foron interceptados en migrantes na súa embarcación, o dereito do mar, o ordenamento xurídico de obrigado cumprimento e, en especial, o Convenio sobre Seguridade da Vida no Mar, SOAS, e sobre Procura e Rescate, SAR, impón obrigacións irrenunciables sobre salvamento de náufragos sen prexuízo do Estatuto Xurídico do Náufrago e imponlle, sin ningún xénero de dúbidas, ao socorrista a obriga do seu traslado a un porto seguro. A pesar das adversidades e da desafortunada criminalización das actividades de 3 dos seus membros, Poremait sigue desempregando a día de hoxe o seu encomiable labor de procura e rescate nestas e outras localizacións do Mediterráneo. Esta asociación, xunto con moitas outras, contribúen a nivel internacional nos labores de salvamento de homes, mulleres e nenos e nenas en circunstancias extremas, e non son merecedoras por iso da criminalización da que son actual e desgraciadamente obxecto. Neste e noutros casos similares, trataríase por iso, e sen ningún xénero de dúbidas, de labores humanitarios para os efectos de exención de responsabilidades criminais ás que fai referencia explícita a Directiva Europea de Facilitación. Por todo anteriormente exposto e vistas as notorias cualificacións profesionais e tendo plena confianza na absoluta inocencia respecto dos cargos que se lle imputan aos devanditos bombeiros, o grupo político abaixo asinante proponlle ao Concello pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, reiterar o apoio do Concello do Grove a Manuel Blanco, José Enrique Rodríguez e Xulio da Torre polo seu labor humanitario realizando traballos de rescate e salvamento na illa de Lesbos, Grecia. Segundo, recoñecer públicamente a utilidade e carácter humanitario da ONG Proemait como organización constituída por profesionais das emerxencias que prestan o seu traballo de maneira voluntaria e altruísta. Terceiro, reiterar a inquebrantable convicción do Concello do Grove do dereito que asiste a todo o solicitante de asilo, refuxio ou outra forma de protección internacional subsidiaria, a solicitar tal estatuto nas condicións que estipulan os convenios internacionais e todo iso máis alá do recoñecemento que supón o cumprimento do deber irrenunciable de socorro a náufragos, sexa cal for o estatuto xurídico que estes teñan ou ao que o aspiren, que queda acreditado no públicamente celebrado labor dos 3 bombeiros andaluces e a súa ONG. Manifestar o absoluto convencemento da inocencia dos 3 procesados respecto dos cargos que inxustamente se lles imputan, brindándolles coa presente declaración o noso máis firme apoio e solidaridade. Trasladarlle o presente acordo ao Ministerio de Asuntos Exteriores e de Cooperación co obxecto de que lle traslade ao Goberno de Grecia. Creo que a moción explícase por sí mesma e o que estamos pedindo é, primeiro, facer público a situación dos refuxiados que están chegando ás costas gregas e que están polo Mediterráneo, a labor de voluntarios, en este caso de emerxencias, que están facendo un traballo humanitario encomiable e que por ese traballo que están a facer voluntario están sendo detidos e vanse a ter un xuizo o 7 de maio en Grecia acusados, como decía, de tráfico de persoas, porque, aínda que aquí recolle que de posesión de armas tamén, o que era a arma eran os instrumentos de rescate propios que tiñan os bombeiros, e a última noticia que temos é que o delito de posesión de armas foi retirado, pero sigue adiante o de tráfico de persoas en grado de tentativa. É un delito moi serio que en Grecia ten unha pena moi grave e, polo tanto, o que pedimos é o apoio deste pleno para facer público primeiro unha situación da que todos nos temos que sentir solidarios e buscarlle unha solución no marco da Unión Europea e moi concretamente a estes 3 bombeiros que van a ser xulgados o día 7 de maio. Si teñen algún comentario, señor Meis. Sí. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular non podemos facer máis que sacarnos o sombreiro e agradecer o traballo que realizan os miles de voluntarios nas costas gregas. Un traballo altruísta, poucas veces recoñecido, pero que deixa unha forte e profunda pegada nas conciencias de todos nós. A acción do voluntariado leva-os a abandonar o seu estado de confort cotidiano
e deixar atrás, neste caso concreto, o seu país, a súa familia, os seus amigos, as súas comodidades, para prestar a axuda das súas mans a homes, mulleres e nenos dos que non coñecen siquera o seu nome, a súa lingua, a súa procedencia, a súa cultura. Tan só coñecen a súa desgracia e da súa fuxida do inferno na que se convirteu o seu país. E non dubidan en dar o seu e único necesario patrimonio, o seu compromiso co ser humano. Neste caso son voluntarios que axudan os refuxiados que chegan ás illas gregas. Pero máis preto de nós temos voluntarios que prestan a súa axuda ás persoas que cruzan o Mediterráneo para chegar ás costas do sureste da península. Na praia da Barrosa temos un conxunto escultórico que homenaxea aos voluntarios que acudiron a axudarnos a limpiar as praias cando o verquido do Prestige. E voluntarios que axudan nos incendios, en protección civil, que acompañan a persoas maiores, espontáneos, que buscan a nenos ou a xóvenes desaparecidas e que botan unha man sin ter siquera coñecemento da situación na que se encontran. Para rematar, tan solo desexar que os tres cooperantes teñan un xuizo xusto e que a sentencia os declare inocentes e libre de todos os cargos aos que se lles imputa. Nada máis, moitas gracias. Nada, simplemente para anunciar o noso voto favorable o apoio unánime a todos os puntos desta moción. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, nós tamén anunciamos o noso voto favorable, pero queríamos facer unha recomendación para que a moción sea o máis limpa posible, e xa que, efectivamente, estas persoas, o dereito do mar os asiste, porque é obriga de todo mariño, de toda persoa que está no mar, de prestar asistencia a calquera persoa que se encontre en perigo e recoller os náufragos e leválos a porto seguro, e eles foron acusados por tráfico de persoas, non? E vexo que en dous párrafos da páxina 2 se fala de que os interceptan 100 migrantes a bordo. Entón eu prefería cambiar ese de migrantes por 100 náufragos a bordo, porque entón legalmente podría haber algún resquicio de que efectivamente colaboran, non colaboran. Entonces ese estatus de náufrago sí que está asistido polo dereito internacional do mar, mentras que a matización de migrante, pois hai que mirar a legislación de cada país, hai que mirar si non sei se me explico, non? Que esa acepción pois pode enfangar un pouco a moción. Entonces, para que sexa o máis limpo posible, serían na liña 4 do primer párrafo da páxina 2 e na liña 1 do tercer párrafo da páxina 2, ou hacia o final, que tamén se fala de que foron interceptados 100 migrantes na súa embarcación. Entonces, quedaría moito máis limpio e máis preciso decir 100 náufragos na súa embarcación. Ben, aceptamos esa proposta e esa corrección. Señor Lamas. Consideramos que esta labor, do problema que está sucedendo no Mediterráneo deberían ser realizadas polos gobernos e a Comunidade Europea, polo que están sendo sustituídas polos ONGs, e ainda por riba non se deberían condenar. Por entonces anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Pois procedemos entonces a súa votación. Votos a favor da proposta. Apróbase por unanimidade. Tratamos agora o punto número 5, ditamen sobre a moción da Esquerda Unida e PSDG-PSOE en defensa das pensións públicas. Lee o ditamen a señora secretaria. A Comisión Informativa Xeral do 24 de abril de 2018 ditaminou favorablemente este asunto para traelo ao pleno por 6 votos a favor do PSDG-PSOE, EU, PGD e 3 abstencións do PP e BNG. Moi ben, esta é unha moción que presenta a Esquerda Unida e o partido PSDG-PSOE conxuntamente a proposta de dous sindicatos que son Comisións Obreras e UGT. Teñen pedido tamén que un voceiro defenda esa moción, polo tanto voulle pedir ao voceiro José Antonio Gondar Triñanes que se achega hasta aquí para darlle lectura a esa moción.
Boas tardes a todos e a todas. Como dixo o señor alcalde, veño en representación de UGT e Comisións Obreiras e vou a ler a exposición de motivos. Ante o incesante cuestionamento ao que está sendo sometido o noso sistema de seguridade social e, polo tanto, a viabilidade do noso sistema de pensións, as organizacións sindicais UGT e Comisións Obreiras, dando continuidade ás movilizacións en defensa das pensións públicas, inician unha campaña de apoio e defensa dun sistema que foi e debe seguir sendo garante de cohesión social e de protección social. De forma sutil pero constante, repítense argumentos que presentan unha supostamente inevitable inviabilidade do sistema de pensións, argumentase un fenómeno coñecido e previsible como aumento das persoas de idade avanzada xunto con outros que se presentan como incuestionables, pero que non necesariamente son. A menor entrada de poboación estranxeira, a baixa natalidade ou a existencia dun mercado de traballo que ofrece empregos escasos e pouco remunerados. O movimento sindical denuncia que estas teses combinan realidades previsibles e abordables con outras que deben ser correxidas coas políticas adecuadas. No canto de insistir en manter, custe o que custe, as equivocadas políticas de austeridade. Xunto a elas concorren outras posicións, desde sectores con claros intereses mercantis que se fundamentan en presentar as pensións públicas como inviables, ao tempo que se ofrecen como alternativa sistemas privados de pensións, obviando que non son de ningún xeito capaces de protexer mellor ao conxunto da poboación pensionista. Os poderes públicos deben apostar por garantir desde o sistema público de pensións eficientes como ferramenta fundamental para manter e reforzar a cohesión social. As cotizacións procedentes do emprego que debe mellorar a súa diminuída achega actual e o reforzo do financiamento público como elemento que garanta un adecuado cumprimento do pacto interxeracional, a máis dun eficaz mecanismo de redistribución da renta son pezas esenciais. As cotizacións á Seguridade Social non son, como se repite para intentar deostalas, un imposto que pagan os empresarios e, en menor medida, os traballadores e traballadoras. A cotización á Seguridade Social é o salario dos traballadores e traballadoras que se entrega ao Estado para financiar as prestacións actuais e definir os dereitos á pensión futura dos actuais cotizantes. Todo iso para ter coberta de forma adecuada a situación de enfermedade, falecemento ou vellez. O problema non está no sistema, cuxas necesidades futuras son coñecidas e previsibles. Está en outras causas, na vontade de reducir o seu nivel de cobertura, a debilitación das súas fontes de financiamento procedente do mercado do traballo, o que debilita os mecanismos de distribución de renta na empresas e sociedade, agravado polo uso que en ocasións se fai da recaudación destinando o diñeiro a outros fins para os que non están previsto. O incremento de pensionistas e a maior duración das prestacións, procesos coñecidos, previsibles e saudables, deben ir acompañados de medidas efectivas, acordadas cos interlocutores sociais e, na maior medida posible, forzas parlamentarias que permitan manter o pacto interxeracional que constitúe o noso sistema de pensións públicas de repartición. Por todo eso, o anterior, o Pleno do Concello asume o seguinte: proposta de acordo
Sumámonos ás reivindicacións das organizacións sindicais, comisións e UGT e apoiamos as mobilizacións promovidas por elas na defensa dun sistema público de pensións que garanta o mantenimento do contrato social inherente ao noso sistema de pensións públicas. Mediante ese sistema favorecese a cohesión social e respétanse os dereitos construídos ao longo da vida laboral, xunto con medidas efectivas de redistribución da riqueza que garanta pensións suficientes en todos os casos e que manteñan o seu poder adquisitivo, sustituindo a fórmula actual de revalorización que se limita a garantir un incremento ás claras insuficiente do 0,25% anual. Asimismo, trasladámoslle ao Goberno, aos grupos parlamentarios e aos interlocutores sociais a necesidade de recuperar os mecanismos de goberno participado do sistema público de pensións a través do diálogo social e no marco configurado no Pacto de Toledo. Moi ben, moitas gracias. Polo tanto, abrimos o debate sobre esta moción presentada. Turnos de palabra, señor Otero. Indicar que Esquerda Unida sempre está a favor dun sistema público de pensións, un sistema digno, e simplemente felicitar a labor que están facendo os nosos pensionistas e xubilados, saindo á rúa para reivindicar algo que non lle afecta só a eles, sino que realmente a quen lle afecta é aos futuros pensionistas, porque dentro da medida teñen garantidas as súas pensións, pero os que vemos peligrar ese sistema somos nós. Entón, incluso animar a xuventude, que parece que teñen que darnos moitas leccións a xente maior, a que sigan loitando polos seus dereitos. Nada máis. Moitas gracias, señor Meis. Brevemente tamén, coincido, punto por punto, que acaba de decir o señor Otero, que é un problema que tarde ou cedo, Dios mediante, todos sabemos de encontrarnos nesa situación. E queremos decir que dentro do Partido Popular do Grove queremos reafirmar a nosa defensa sen concesións no sistema público de pensións para que continúe sendo un sólido alicerce da nosa cohesión social. O sistema público de pensións de xubilación está diseñado e exposto para asegurar os ingresos mensuais unha vez finalizado o desempeño do exercicio laboral. E a renda é o produto resultante das cotizacións que previamente se realizaron ao longo da actividade profesional xunto coa redistribución dos ingresos dos cidadáns. Non podemos esquecer que a importantísima contribución ás economías familiares que supuxeron durante a época de crise económica que acabamos de padecer e que supoñen aínda a día de hoxe en moitos fogares esta aportación económica provinte das pensións. Para rematar, apostamos decididamente pola continuidade e o progreso do sistema público de pensións o abeiro do diálogo entre os distintos factores implicados no Pacto de Toledo. Nada máis por ahora. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, nós tamén vamos a mostrar o noso apoio á moción e a que o sistema público de pensións sexa presente e futuro e non como estamos vendo día a día que primeiro foron a polo emprego, da mocidade, o emprego precario, as ETTs, todo eso o que leva é a cotizacións menores, a períodos sin cotización, a pensións que van a ser peores e agora tamén atacan por arriba, atacan polas pensións e se ve que as pensións foron devaluando o seu valor debido a non crecer como crece a economía, non crecer como crecen os prezos e isto nos leva a que en vez de a riqueza que produce un país se que distribúa, non que se concentre en poucas mans e o que se está ampliando é pois o listón da pobreza, o listón da escasez, o listón de ter menos recursos para chegar a fin de mes e isto é política. Estas decisións son decisións políticas e nos aquí desde o Concello é ben certo que pouco podemos facer, si apoiar este tipo de mocións, pero nos gusta que señores, por exemplo, do Partido Popular que teñen decisión en este tipo de termos, escoiten
aos compañeros que temos aquí no Grove porque efectivamente están apoiando esta moción e nada máis decir que vamos a apoiala e que esperemos que cambie para mellor, nada máis. Moitas gracias, señor Lamas. Sí, simplemente para anunciar o noso voto favorable a esta moción. Moi ben, moitas gracias. Pois desde o Grupo Socialista, que ademais presentamos conjuntamente con Esquerda Unida esta moción presentada por UGT e Comisións Obreras, estamos totalmente de acordo co que en ela se defende. Creo que o sistema público de pensións é un dos logros sociales máis importantes que temos en este país desde que fai 40 anos implantou, por sorte, a democracia. Creo que é un modelo de Estado e un modelo de xestión pública e un modelo social que todos defendemos, e coincido co voceiro de Esquerda Unida. Primeiro, o recoñecemento e o exemplo que nos están dando os nosos maiores, que son e teñen a capacidade de salir á calle, salir á rúa e loitar polos seus intereses, pola súa dignidade e pola súa necesidade de ter manter un poder adquisitivo que lle permita vivir nunhas condicións estándar de vida e non moitas veces con grandes dificultades para chegar a fin de mes. E despois facer un chamado a todos, porque ao fin e ao cabo exactamente todos vamos a ser pensionistas tarde ou temprano, e polo tanto que sirva isto tamén de chamada para todos os colectivos que ahora mesmo, tanto población activa como parados, como estudantes, que sexamos conscientes de que este é un dos logros e unha das conquistas sociales que non podemos perder. O Pacto de Toledo foi un pacto acordado por todos os partidos políticos onde as pensións e o sistema público de pensións se sacaba do debate político e se traballaba sempre conxuntamente para manter o poder adquisitivo dos nosos pensionistas. Creo que é o camiño que debemos de retomar todos os partidos políticos e ter moi claro, coincido tamén o que falaba aquí, isto é a política ao final é decidir prioridades, donde a través dos orzamentos, neste caso do Estado, adicamos os cartos, e se non adicamos a educación pública, a sanidade pública, o mantenimento da asistencia social e as pensións, pois ao mellor non ten moito sentido a política, porque os datos macroeconómicos son moi bonitos de cara ás estadísticas, nos din que estamos salindo da crisis, pero despois dos datos macroeconómicos están os datos reales, e os datos reales nos están dicindo que hai moitas familias que están pasando por problemas. Por lo tanto, mantemento do poder adquisitivo, a actualización das pensións, o encarecemento da vida, porque, como todos creo que coincidimos aquí, a renda disponible familiar cada vez é menos, se ingresa menos e cada vez temos máis gastos, porque antes había unha serie de gastos que estaban totalmente subvencionados, poño, por exemplo, os medicamentos, e agora xa non é así, e moitos outros. Polo tanto, cobramos igual ou menos, pero cada vez temos que pagar máis cousas, polo tanto, a renda que temos para vivir cada vez é menor. Aquí hai que darlle unha volta a isto e, desde logo, as pensións públicas debía ser algo que sempre todos os partidos políticos en España deberíamos de traballar conxuntamente na mesma línea para seguir garantindo eso. Por lo tanto, apoio total e absoluto do noso grupo, volver a reincidir e destacar o exemplo, se me permiten a expresión, os nosos maiores, os nosos pensionistas nos están dando, salindo ás rúas periódicamente, e levantar un pouquichiño as conciencias desta sociedade, a veces que estamos bastante aletargada e que necesitamos a veces que nos den un empuxón, aínda que, por suposto, veña dos nosos maiores, que moito deso saben máis que a nós e son un exemplo a seguir. Así pois, apoio total e absoluto a esta moción. Pasamos, polo tanto, a súa votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Hoxe levamos menos un punto. Haber aprobado por unanimidade a reivindicación de nós que nós estamos dando a cara os pensionistas en toda España. Somos os mecos do Grove e hoxe demostrando. Gracias a todos. Moitas gracias. Pasamos entonces ahora ao punto número 6, proposta non dictaminada. Lles vou a propoñer un cambio tamén de orden do día para tratar ahora, porque hai outro voceiro que quere falar. Entonces, en vez de tratar o punto 6, tratamos ahora o punto 7 e despois volvemos ao 6, sí? Ben, os puntos 7, proposta
non ditaminada de Esquerda Unida e PSDG-PSOE sobre a petición da Coordinadora Estatal pola Defensa do Sistema Público de Pensións, que, ainda que parece que o mismo, non é a mesma moción. Como non está ditaminada, temos que votar a súa incorporación por maioría simple para a súa ditaminación, para ditaminala e incorporala ao orde do día. Vai a tarde que levo hoxe. E despois voulle dar paso a un voceiro que tamén vai a defendela. Por lo tanto, primeiro votamos a súa incorporación, votos a favor, apróbase por unanimidade, e o voceiro que vai a defender esta moción, José Manuel Domínguez Martínez, que lle pido que se achega hasta aquí para a defensa desta moción. Cuidado que ese sillón despois atrae. Bueno, vamos a ver, primeiro agradecer a todos o que se poida incluir neste pleno a moción. Boas tardes a todas e a todos. Entonces vou a ler a moción. A moción vai un pouco, vamos a ver, vai a ser un pouco máis xeral porque en vez de referirnos simplemente ao problema concreto dos pensionistas por aquí, vamos a enfocalo desde a Comunidade Económica Europea, que de onde veñen moitas veces os dictámenes que nos afectan directamente a nós. Por tanto, vou a ler primeiramente a moción. Exposición de motivos. En xuño de 2017, a Comisión Europea remitiu ao Parlamento Europeo unha proposta de regulamento do Parlamento Europeo e do Consello sobre un produto paneuropeo de pensións individuales, PEPP. Da proposta dedúcese que o PEPP ten como primeiro obxectivo a creación dun mercado de capitais europeo dentro do plan de acción da Comisión para a creación dun mercado de capitais de setembro de 2015. A proposta da Comisión Europea afirma que un mercado de pensións europeo e de terceiro piar de maior tamaño impulsaría tamén a achega de fondos de investidores institucionais. O PEPP non é, polo tanto, un instrumento de protección social, senón un mecanismo de acumulación de capitais. 2. A Comisión Europea renuncia ao obxectivo de as pensións públicas seren suficientes. O informe sobre a adecuación das pensións de 2015 concluiu que o aumento dos aforros adicionais destinados á xubilación podería mitigar as repercusións dunhas pensións máis baixas dos réximes públicos de algúns Estados membros. As pensións complementarias poderían desempeñar un papel chave nos ingresos por xubilación, en particular cando as pensións públicas poidan ser inadecuadas. Terceiro, para promover a suscripción do PEPP, a Comisión Europea exixe que se estabelezan nos Estados membros desgravacións fiscais a fin de animar os Estados membros a concederen unha desgravación fiscal aos PEPP. A Comisión adoptou, xunto coa presente proposta, unha recomendación sobre o tratamento fiscal dos produtos de pensións individuais, incluindo o produto paneuropeo de pensións individuais, as desgravacións fiscais polas achegas aos plans de pensións individuales son moi regresivas. As traballadoras e traballadores de salarios baixos non poden destinar ningunha cantidade a plans de pensións e, polo tanto, non desgravan. Son os perceptores de máis altos salarios e rendas do capital os que poden realizar grandes achegas e desgravar. Cuarto,
O PEPP, o sea, o Plan Paneuropeo de Pensións Individuais, o PEPP, abre un enorme espazo á valoración do capital financiero. O valor de mercado das pensións individuais é de o 0,7 billóns de euros na actualidade. A Comisión Europea calcula que, sin a introdución do PEPP, aumentará ata 1,4 billóns de euros en 2030 e de se introducir o PEPP ata 2,1 billóns. O principal obxectivo da Comisión Europea non é garantir unhas pensións dignas para os traballadores e traballadoras na idade de xubilación, senón como a proposta repite unha e outra vez é o ter máis capital e canalizalo cara a investimentos europeos a longo prazo na economía real. Porén, debería ser o sector público, a través dun orzamento europeo moito maior que o actual, o responsável de decidir e executar os investimentos necesarios para a economía e a sociedade europea, por exemplo, para a transición a un sistema enerxético descarbonizado. Quinto, a Comisión Europea enmarca o PEPP na promoción da innovación financiera. Promover unha contorna que estimule a innovación no sector de produtos financeiros e que pode contribuir a súa vez á prestación de pensións aceitadas, seguras e sostíveis. Debemos lembrar que a innovación financiera estuvo na orixe da crise financiera que estoupou con violencia en 2007, provocando nas economías dos países capitalistas desenvolvidos a maior crisis económica e social desde a Segunda Guerra Mundial. Ademais, a innovación financiera non garantirá pensións seguras, senón que contribuirá á acumulación de capitais en busca de valoración e a inestabilidade financiera que se desencadenou a partir dos procesos de financiarización da economía capitalista mundial. O despropósito e a irresponsabilidade chega ao máximo cando a Comisión Europea suxire o investimento en instrumentos derivados de altísimo risco e que contribúen a incrementar de xeito exponencial a probabilidade e gravidade das crises financeiras. 6. A Comisión Europea explica que o PEPP permitirá garantir que os consumidores sexan plenamente conscientes dos elementos chave do produto. A rendibilidade ou a falta de rendibilidade dos produtos financeiros é esencialmente incerta. Compre lembrar que na orixe da crise de 2007 está a creación e venda de produtos financeiros con prezos construídos sobre hipotecas subprime. As tres grandes axencias de calificación, Standard & Poor's, Moody's e Fitch, adjudicanlle a estes produtos a calificación de AAA, máxima solvencia, semanas antes de que o seu valor se reducira a cero. Alan Greenspan, presidente entón da Reserva Federal e máximo gurú das finanzas mundiales, recoñeceu, aínda que era consciente de que moitas desas prácticas estaban a ter lugar, non tiña nin idea do significativas que chegarían a ser hasta demasiado tarde. Con estes antecedentes, pretender que os traballadores e traballadoras sexan plenamente conscientes dos elementos chave do produto e dos riscos que corren só pode ser incompetencia ou cinismo. 7. A Comisión Europea enumera os promotores de estos PEPP, de estos
produtos paneuropeos de pensións individuais, e son bancos, compañías de seguros, xestores de activos, fondos de pensións de emprego e empresas de investimento. De aprobarse polo Parlamento Europeo, o PEPP, producirase un desvío de posíveis cotizacións sociais que poderían aumentar os ingresos dos sistemas públicos de pensións a empresas privadas que obterán importantes beneficios. Acordos. Por todo isto, solicitamos á Corporación Municipal deste Concello a que, primeiro, acorde dirixirse á Comisión Europea para a retirada desta proposta de regulamento de PEPPs. Segundo, acorde dirixirse ao Goberno español para que propoña e apoie a retirada desta proposta no Consello Europeo. Terceiro, acorde dirixirse aos grupos parlamentarios para que rexeiten dita proposta de regulamento cando saia a debate na Comisión Europea. Cuarto, acorda dirixirse ao Goberno español e aos grupos parlamentarios da Comisión Europea para pedirlle que estudie as medidas necesarias para que os sistemas públicos de pensións garanticen unhas pensións dignas e suficientes. E quinto, acorde dirixirse ao Goberno español e aos grupos parlamentarios da Comisión Europea para que promovan a eliminación das desgravacións fiscais das aportacións aos fondos de pensións privadas. Vamos a ver, isto, como vedes, é un rollo demasiado técnico, feito por economistas, pero que, de alguna maneira, penso que chega tamén a nós. Isto podía resumirse dunha cousa. Hai diñeiro en algunha parte. Os pensionistas van a cobrar as súas pensións aí con diñeiro. Entón, que se pode facer? Pois, a ver, montar un tingladiño, como é este o PEPP, produtos paneuropeos de pensións individuais, e con ese aproveitar a situación para aumentar o seu capital. Isto é a cousa máis clara. Que pasa con estes produtos? Oye, en maior en teoría estaría ben, pero que pasa? Quen pode acceder a esos produtos? Os que teñen cartos. Entonces, os que non teñen cartos e teñen uns salarios pequenos, esos nunca van a aproveitarse deso. E por encima, os que poden adquirir esos van a ter desgravación fiscal. E os demais, nin desgravación fiscal, nin nada. O sea, que isto podía decirse así, con poucas palabras, pero, como vedes, claro, un técnico fai unha cousa, e gracias a ver deste tipo de xente, para que podamos darnos de conta do que pasa realmente neste mundo. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, pois, escoitado argumentacións e a motivacións, abrimos un turno de intervencións. Señor Meis. Sí, brevemente. Non quero deixar de agradecer as palabras da señora que nos dedicou antes, tamén as do compañeiro, que me alegro moito de volver a velo aquí, un compañeiro que compartimos moitas tardes como esta, cando defendía os colores do Bloque Nacionalista Galego. Dito isto, volvemos un pouco ao principio da anterior moción. Non dende o Grupo Municipal do Partido Popular reiteramos unha vez máis o noso compromiso e a firme defensa do sistema público de pensións e pedimos aos grupos parlamentarios do Congreso, do Senado e do Parlamento Europeo que estuden e implementen as medidas necesarias que permitan garantir non só a sostenibilidade e suficiencia do sistema público de pensións, senón tamén que estas sexan dignas e suficientes. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Otero. Nada, reiterarme lo anterior tamén, felicitar o Movimento Estatal por a Defensa do Sistema Público por traer esta proposta, eso, apoio a todas as... Eso sí, antes non tive a oportunidade de felicitar ao Partido Popular por defender os intereses dos pensionistas e de todos. Que non é moi normal. Gracias. Señor Outeiro.
nós tamén reiterar o apoio a esta moción e a verdade é que eu ir a falar desto a finales do ano pasado, de que se querían implementar isto e tal, e que sexa ademais unha recomendación do Banco Mundial. Acórdome cando estive en Vigo había unha oficina do Banco Mundial, e se me acordo que era unha bola do mundo, non? Cos meridianos paralelos, e lle faltaba un cuarto, entonces facía de sofá dun señor que estaba lendo un xornal. Entonces poñía en español, ¿no? Ahorros del Banco Mundial, deje que el mundo trabaje para usted, ¿no? Mientras o tipo lía o periódico, que o mundo traballaba para él, ¿no? E entón, pois, segue sendo o mismo, ¿no? De que co esforzo de moita xente, pois uns cuantos, pois fagan negocio, ¿no? E ademais, efectivamente, isto é un produto prohibitivo para máis do 80% dos asalariados, só vai destinado a aqueles empresarios ou a aqueles grandes salarios que poidan pois refuxiar parte dos seus cartos en este tipo de pensións, e efectivamente eso debería estar todo encardinado pois nas pensións públicas, non? Abastecer as pensións públicas para que sea un elemento de equidistribución e que chega a todos, non? Perfecto, pois ímolo apoiar. Moi ben, pois creo que está todo explicado. O mismo argumento que o anterior. Aquí estamos defendendo un sistema público de pensións porque ademais creo que todos podemos coincidir que despois da Segunda Guerra Mundial o que identifica a Europa, a diferencia de outras zonas do mundo, é o establecemento do Estado de Benestar. O Estado de Benestar é sanidade pública, educación pública, asistencia social e sistema de pensións, basicamente. E iso é o que temos que defender porque ademais é o que nos fixo desde o ano 45 ao día de hoxe facer que Europa sexa o que é. Parece que por Europa ahora corren ventos diferentes, parece que ahora mismo o papel do Estado molesta moito, pero hoxe en día non é nada descabellado, creo que é moi oportuno e necesario seguir defendendo o papel do Estado en determinados ámbitos, sobre todo en esta cuestións. Que privadamente cada un faga cos seus cartos o que considere, pero que iso non sea unha estrutura que se estableza e que sea de obligado complemento para todos, é dicir, o sistema. No, individualmente, pois cada un pode facer cos seus cartos o que considera, pero o sistema como tal temos que defender. E o sistema público de pensións dicía que un dos logros maiores dunha sociedade que nos identificamos como tal, como é a sociedade europea, entre outras cousas, para isto nos inventamos. Alá polo ano 56, se non recordo mal, nos inventamos, e ahora avanzando, o que ahora conocemos como Unión Europea, que precisamente era para evitar os problemas e os erros que se cometeron na época de transición entre guerras, donde a clase media desapareceu, perdeu poder adquisitivo, dou pé aos grandes extremismos, e todos sabemos como acabou o conto, con unha guerra mundial, a Segunda Guerra Mundial, que realmente foi catastrófica e do peor que conocemos do ser humano. A partir de aí, acordamos todos os europeos de darnos un sistema que nos diferenciara, e creo que foi moi bo porque nunca na historia da humanidade unha comunidade creceu tanto, con tanto equilibrio e tanta equidade como foi Europa desde o ano 45 hasta o actual. Por lo tanto, isto ten que seguir funcionando e temos que defender isto. Así pois que o noso apoio, desde logo, e a seguir traballando para manter o que nos identifica que é este estado de benestar. E insisto, isto é política. Se poden tomar decisións para invertir en outras cousas, algúns defendemos que a política ten que estar a favor dos ciudadanos, e para iso hai unha serie de cuestións que debían de ser totalmente intocables. Educación pública, sanidade pública, asistencia social e pensións. A partir de aí se pode discutir todo, pero esa é a base fundamental que, desde logo, algúns políticamente convencidos creo que non podemos nin entrar a negociar, porque, desde logo, non defendemos eso. Ademais, me congratulo de que toda a corporación do Concello do Grove este por esta línea, e espero que os nosos partidos arriba, Senado, Congreso, Parlamento Europeo, tomen exemplo dun pobo pequeno como Grove, pero que en este caso unánimemente vamos a defender todos este sistema. Así pois, procedemos a súa votación. Votos a favor. E abstencións, xa me parecía raro a mí que fora unánime, xa me sorprendía moito, pero bueno. En definitiva, apróbase por maioría. Moitas gracias. Pasamos, polo tanto, ao punto, ahora sí, número 6, perdón, ahora xa salto 7 foi,
6. Proposta non ditaminada da moción de Esquerda Unida por unha vila segura para as mulleres, unha vila segura para todas as persoas. Ao non estar ditaminada, votamos a súa incorporación no orde do día, polo tanto, votos a favor, apróbase por unanimidade, incorporase ao orde do día e ten a palabra o señor Otero para a súa defensa. Boas, paso a ler a moción. Por unha vila segura para as mulleres, unha vila segura para todas as persoas. Nos últimos anos estamos asistindo a un verdadeiro movimento de rexeitamento fronte ao elevado número de agresións machistas e de diversa índole no noso país. Froito desta problemática, que afecta sobre todo a mulleres, elaborouse colectivamente un mapa de agresións sexuais en Galicia. No Grove existen algúns puntos negros onde a falta de luz, as características da vía ou mesmo a configuración natural da zona provocan que as veciñas non transiten tranquilas e que o resto da cidadanía evite pasar a determinadas horas do día. Debemos construir unha vila accesible e sen barreiras, amable, con espazos non só para o desplazamento, senón priorizando os espacios para o encontro. Pero isto non será posible se non facemos do Grove unha vila segura. Para iso, debemos incorporar a perspectiva das mulleres, o que, como colectivo vulnerable, non só facilitará a súa seguridade, senón a de todas as persoas. Outro tema ineludible, cando falamos de seguridade das mulleres, e o das festas locais e grandes espectáculos. Momentos especialmente conflictivos debido á cantidade de xente, o consumo de alcohol e o ambiente lúdico. O Concello ten o deber de velar pola seguridade e dispor de todos os recursos e fórmulas que nos permitan pasalo ben sen riscos. Por isto, consideramos necesario que os recintos e espacios públicos onde transcorran estas celebracións conten con espacios seguros, debidamente sinalizados, dotados de protocolos de atención especializado e persoal formado que asista ás mulleres e rapazas novas que poidan atoparse nunha situación de vulnerabilidade. Para a celebración do protocolo e o deseño deste espacio contarase coa colaboración do Consello Local de Igualdade e o CIM. A SEMADE, para asegurar a integridade das mulleres e unha atención axeitada en cada situación de violencia, debemos contar cunha zona de seguridade que teña unha axeitada formación unhas forzas de seguridade que teñan unha axeitada formación en igualdade, polo que é importante contar con un plan de formación en igualdade da Policía Local e emerxencias e o cumprimento do mesmo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a seguinte proposta de acordos. 1. Incorporar ao plan de igualdade os seguintes puntos. A. Realizar un catálogo municipal de puntos negros de seguridade peonil, en colaboración coa cidadanía, o CLI e os sectores educativos, culturais, xuvenis e deportistas do Grove, poñendo a experiencia das mulleres como eixo central. B. Arranxar, eliminar ou iluminar os tramos que xurdan do punto anterior, incluíndos nas partidas orzamentarias correspondentes, sea que son de titularidade municipal. C. Instar as correspondentes institucións públicas ao arranxo, eliminación ou iluminación dos puntos negros que sexan de outra titularidade. D. Creación de espacios seguros para as mulleres durante as festas e espectáculos masivos. Elaboración dun protocolo xunto ao Consello Local da Igualdade e o CIM. E. Seguimento anual do cumprimento do Plan de Igualdade a través do Consello Local de Igualdade a Corporación, co fin de detectar as carencias e procurar correxilas. Punto 2. Programa de formación en igualdade para o Servicio de Policía Local e emerxencias. 3. Realizar unha caixa de correo. 4. Mellorar a información á cidadanía. E 5. Apartado específico e destacado na Carta de Servicios Municipal. Como veredes, anuláronse dúas cuestións que salían na exposición de motivos, como eran espacios seguros mixtos. Creo que se entende que é espacios xa exclusivos, o sea, para mulleres, pero para evitar cualquier tipo de que pode afectar a sensibilidades, eliminamos, deixámoslo nese aspecto. E a creación do espacio seguro, que xa se entende que son espacios sinalizados, pero bueno, entendemos que hai, a ver, non hai unha gravidade, ou consideramos que non hai a gravidade, pero temos que evitar todo calquera posible gravidade que poida haber. No Grove existen zonas pouco iluminadas, pouco seguras. Entendemos que hai que comezar por iluminar esas zonas, que sea o Consello Local de Igualdade quen decida cales son os puntos negros, entre comillas, que poida existir no Grove. E nada, pedimos o apoio de toda a corporación para esta moción.
Moitas gracias, señora Uteda. Moi boa tarde a todas e a todos. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, decir que hoxe estamos aquí representadas unha boa parte do Consello Local de Igualdade e que si se vai a trasladar esta moción ao Consello para que a podamos estudar e podamos traballar sobre ela. Non somos as primeiras interesadas, non cabe a menor dúbida, de velar pola seguridade das mulleres e de todas as persoas, pero especialmente polas mulleres. Cando falábamos antes dos espacios non mixtos, nós estamos pola labor de traballar en que sexa unha sociedade onde poidan convivir homes e mulleres cívicamente, sin ter ningún tipo de violencia, nin de maltrato, nin de asesinatos. Nós non somos partidarios de facer espacios aparte para poder atender as mulleres. Si sabemos que temos que contar con efectivos da Policía Local, da Garda Civil, de emerxencias, para cando ocurra calquera tipo de desgracia, que Dios queira que non ocurra. Sabemos que no Grove, bueno, non é un sitio moi conflictivo, pero, bueno, hoxe en día sabemos que pode ocurrir en calquera sitio en calquera momento, porque, bueno, tampouco non temos unha lei que nos ampare e estamos vendo estes días. Dende logo que nos estamos pola labor de arranxar calquera punto negro que hai xa no Concello por parte de todos os meus compañeiros do equipo de goberno. Sí que o vamos a seguir con a axuda do Consello Local de Igualdade e do CIN. Vamos a buscar eses puntos que sexan conflictivos e trataremos de ir arranxando na medida do posible. Hai que ter en conta que non pode ser todo a corto plazo, hai que ir pouco a pouco porque, bueno, o orzamento é o que hai e entonces iremos traballando pouco a pouco, pero sí que estamos pola labor. E desde logo quero aproveitar, xa que tratamos esta moción e tratamos da seguridade das mulleres, que últimamente está sendo un tema tan discutido e tan, bueno, tanto nos medios de comunicación como en todos os lados, que non solamente se trata de que nos teñamos no pobo forzas de seguridade ou que teñamos os puntos negros arranxados, sino que tamén hai que cambiar a lei e, sobre todo, apelar a esas personas que interpretan a lei, que moitas veces son eles os que lle dan unha mala interpretación da lei. Nos, por a nosa parte, decir que vamos a votar a favor esta moción, como non podería ser de outra forma, que o trataremos no Consello Local de Igualdade, e espero que pouco a pouco poidamos crear un espacio común para homes e mulleres onde poidamos vivir todos civilizadamente e que se acabe o terrorismo machista, as violacións e os asesinatos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Señora Lamas. Estou totalmente de acordo co que acaba de decir a concellara, porque ademais é compañeira miña no CIN. O noso compromiso como partido é defender o pleno desenvolvemento da igualdade e conseguir acadar o fin da violencia contra as mulleres e os seus fillos. Debemos eliminar por completo estereotipos, perxuicios, micromachismos e mitos románticos que tanto nos lastran dende a infancia, desde logo. Estamos de acordo totalmente na moción, pero tamén nos gustaría que nun futuro non tiveramos que escoitar mocións como esta, que se erradicaran os puntos negros de seguridade pionil, que non se necesitara a colaboración da ciudadanía, nin dos sectores educativos, culturais, juvenís, deportivos do Grove. Gustaríanos que non houbera experiencias deste tipo, que ningunha muller tuvera que contar ou relatar ningunha experiencia servir de exemplo por isto, que non houbera que crear espazos seguros para que as mulleres durante as festas e espectáculos masivos estuveran seguras, nin elaborar un protocolo xunto co Consello Local. Ata nos atrevemos a decir que nos gustaría que este Concello deixara de ter razón de ser. Gustaríanos que todos xuntos da man nos concienciáramos de que o mundo móvese con mulleres e con homes, todos unidos, e que, se me permiten unha frase de Gloria Steinem, feminista, es cualquiera que reconozca la igualdad y plena humanidad en mujeres y hombres. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, nós tamén imos apoiar esta moción, dicindo ademais que o mellor dos casos sería que non fora necesario traer mocións deste tipo, nin tomar medidas deste tipo, porque a igualdade estaría implantada e o respeito polas persoas, sean do sexo que sea, estuviera garantizada por todos, non? Nada máis.
Moitas gracias, señor Lamas. Si, nós tamén imos apoiar esta moción, pois consideramos que temos a obriga de ir creando as políticas necesarias que nos leven ata a igualdade. Moitas gracias, señor Otero. Nada, simplemente agradecer a todos os grupos o seu apoio e indicar que estou de acordo en que non hai que traer mocións deste tipo, nin de ningún tipo, nin celebrar días propios de ningún estilo, non? Se se trouxo necesariamente porque antes de que pasen as cousas é mellor intentar previlas. Entonces, nada, moitas gracias a todos. Moitas gracias, procedemos a súa votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 8, proposta non dictaminada sobre a moción do BNG en apoio á lingua galega. A non estar dictaminada, procedemos a súa votación para incorporar a orde do día, polo tanto, votos a favor da súa incorporación, apróbase por unanimidade, e ten a palabra o señor Outeiro para a súa defensa. Ben, como estamos no mes de maio e o 17 de maio pois é o día elexido para celebrar a lingua galega, pois vou a ler unha moción que intenta defender os dereitos da lingua galega, non é? Faise palpable e evidente que o proceso de normalización da lingua galega realizado até o día de hoxe polas administracións públicas foi insuficiente para garantir o dereito a vivir libremente na lingua propia de Galiza. O respecto á legalidade vixente, Estatuto de Autonomía e Lei de Normalización Lingüística, Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias e a implementación de políticas que favorezan o uso do galego e o aumento do número de galegofalantes semellan non ir na dirección correcta e así o demostran os estudos realizados polo Consello da Cultura Galega e a Real Academia Galega. As políticas promovidas polo Partido Popular, lonxe de contribuir ao uso da lingua galega, procuraron todo o contrario tanto no decreto de plurilingüismo o ariete co que derrubar calquera avance. Este decreto proíbe dar certas materias no idioma propio do país, furtándolle a mocidade a posibilidade de adquirir coñecementos en galego e, polo tanto, incumprindo co mandato de garantir que o alumnado teña o mesmo nivel de competencias nas dúas linguas oficiais. Alén do decretazo, o Partido Popular seguiu traballando na minorización do galego coas súas políticas de recortes eliminando a Consellería de Cultura, reducindo drásticamente o orzamento destinado ao fomento da lingua galega. Apenas supera os 6 millóns de euros cando en 2008 se destinaban 23 millóns de euros. Ou subvencionando a medios de comunicación que relegan a lingua até o anedótico, mentras os medios de comunicación íntegramente en galego fican sen axudas. Asistimos a un panorama onde as persoas galegofalantes non gozamos de dereitos que nos amparen no uso do idioma día a día. Resulta evidente que a pouca legislación que pode protexernos non se aplica, mentras que as máis de 500 disposicións legais que obrigan e protexen o castelán fanse cumprir rigorosamente. Resulta rechamante como é a propia administración pública a que encabeza os ataques á lingua, tal e como se reflite no informe da liña do galego 2017 elaborado pola Mesa pola Normalización Lingüística. No mes de abril de 2018, a Xunta de Galicia presentou un plan de innovación da lingua galega na mocidade que pretende paliar as nefastas consecuencias que provocan as súas políticas desgaleguizadoras. Un plan que nin tan sequera lle foi presentado ás entidades que traballan na promoción do galego, mais, sobre todo, é unha cortina de fume para lavar as mans dos principais causantes da drástica reducción do galego no ensino e no uso entre as franxas máis novas da sociedade. Fronte a todo o anterior, resulta máis necesaria que nunca a movilización social, pois está a comprobarse que os únicos avances que logra o galego son promovidos polas entidades sociais e a resposta cidadá ante as múltiples agresións e ataques. Desde o BNG instamos a Xunta de Galiza a que abandone as súas políticas desgaleguizadoras e volta ao consenso aplicando o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega aprobado unánimamente no Parlamento de Galiza en 2004. Por todo isto, o BNG solicita do Pleno desta Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, apoiar as movilizacións en defensa da lingua convocadas para o 17 de maio, con motivo da celebración do Día das Letras Galegas pola plataforma cidadá Queremos Galego. Segundo, instar a Xunta de Galicia a iniciar a tramitación para a derogación do decreto 79/2010 de 20 de maio para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galicia e o cumprimento do disposto no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. E terceiro, instar a Xunta de Galicia a restituir o orzamento recortado durante os últimos 8 anos, incrementando as partidas dirixidas á defensa e á promoción da lingua galega. Nada máis. Moitas gracias. Intervención, señora Torres. Boa tarde, moitas gracias. Obviamente, pois, a moción ten todo o apoio do Grupo Socialista. Simplemente incidir que unha vez máis en esta materia as entidades locais pois quedan unha vez máis como punta de lanza para poder exercer pois un cuidado da nosa lingua, como quedou demostrado por parte desta corporación coa aprobación do Ordenanza de Uso Social da Lingua Galega, que xa temos aprobada inicialmente e publicada xa no
no BOP, e unha vez máis pois os recursos tamén quedan limitados, como ben indican na moción, e son as institucións locais, as entidades locais as que fan fronte a medidas de coidado da lingua, como temos demostrado no Concello do Grove. De feito, facer unha alusión especial ao proxecto Youtubeiros, que non sei se conocen, pero é un exemplo de como unha chea de concellos de Galicia unidos teñen desenvolto un proxecto moi interesante para que a lingua galega este presente nas redes sociais, nomeadamente a través de vídeos, e é un exemplo de un proxecto financiado por esas entidades locais que viron a necesidade de poñer fondos para unha divulgación e un cuidado da lingua que non se estaba facendo a nivel autonómico. Quero incidir, ademais, que o compromiso por parte do Goberno está claro no traballo de cuidado da nosa lingua como patrimonio inmaterial, e aí se demostra na recollida da programación cultural que poden ter observado durante estes 3 anos, onde se prioriza maioritariamente o uso da lingua galega, ademais de outras moitas accións vinculadas co mesmo. Lembramos tamén que este Concello mantén un servicio de normalización lingüística, o cal nos permite tamén esos avances. Por lo tanto, un total acordo cos acordos plantexados, incidir unha vez máis, e reitérome no feito de que precisamente o Goberno autonómico ten unha responsabilidade co coidado do patrimonio cultural que non está cumplindo, e que somos os municipios os que estamos dando un pouco exemplo e un pouco a batalla nese sentido, polo que total apoio ao respecto. Moitas gracias, señor Meis. Sí, pois, escoitando a vostede, prezado compañeiro Outeiro, non compartimos para nada esa situación catastrofista que vostede está a describir. Mesmo semella que nos retraemos a tempos pasados, a aqueles escuros tempos da longa noite de pedra, donde casi te anda buscando pola cale, parece que te están perseguindo coa porra por si falas en galego. Dende logo, si coincidimos nunha cousa, o Partido Popular sempre defende e defenderá o impulso e a promoción da lingua galega como vínculo de unión entre todos os galegos nunha sociedade, a nosa, que demanda moi maioritariamente o uso pacífico, libre e sen confrontacións das nosas dúas linguas oficiais. A nosa política lingüística traballa por unha promoción activa, transversal e multidimensional da lingua galega, por ser o idioma que require de todos, sociedade, institucións e goberno, un esforzo especial e continuado no tempo para manter a convivencia lingüística cordial, respetuosa e integradora que nos caracteriza en Galicia. Somos conscientes da riqueza cultural e patrimonial que supón contar con dúas linguas propias, unha exclusiva de Galicia. Para nós é unha gran vantaxe e en gran medida un motivo de orgullo. Estamos a ver nos últimos anos noutras comunidades autónomas de España o que pode significar un conflito de identidade e de autoritarismo, incluso lingüístico, polo que nos apostamos simplemente pola realidade de Galicia que é outra. O Goberno galego aprobou o decreto para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galicia na reunión do Consello da Xunta celebrada o 20 de maio de 2010. Deste xeito, cumpriuse un compromiso electoral que ata o de agora foi avalado en 3 ocasións, 2009, 2012 e 2016, pola maioría dos galegos. Con este novo marco educativo levouse adiante o compromiso de garantir a competencia plena nas dúas linguas oficiais a través dun equilibrio cuantitativo e cualitativo de galego e castelán en todas as etapas escolares. Ao mesmo tempo, apóstase polo coñecemento progresivo de linguas estranxeiras, unha maneira pendente do sistema educativo para formar o alumnado nas necesidades sociais e laborais do século XXI. O decreto para o plurilingüismo construíuse sobre o marco legal galego, tendo en conta a vontade expresada nas eleccións autonómicas de 2009. En canto ao sistema educativo, os principios a partir dos cales se elaborou este decreto foron os seguintes. O primeiro, a unha garantía da adquisición dunha competencia en igualdade nas dúas linguas oficiais de Galicia. Segundo, unha garantía do máximo equilibrio posible nas horas semanais e nas materias impartidas nas dúas linguas oficiais de Galicia, co obxectivo de asegurar a adquisición da competencia en igualdade nelas. Terceiro, a adquisición dun coñecemento efectivo en linguas estranxeiras nun marco xeral de promoción do plurilingüismo no sistema educativo de Galicia. Cuarto, a participación e a colaboración das familias nas decisións que atinxen ao sistema educativo co obxectivo de contribuir á consecución dos seus obxectivos. E quinto, a promoción da dinamización da lingua galega nos centros de ensino. Según o informe da Real Academia Galega, a lingua ten unha vitalidade incuestionable, con 1,3 millóns de falantes e que é o 73% da poboación que usa habitualmente o galego é bilingüe. Por outro lado,
A enquisa sobre a participación da poboación adulta en actividades de aprendizaxe, publicada polo INE, constata que o galego pode ser utilizado polo 89% da poboación galega, fronte ao 85% do catalán e ao 55% do euskera. É dicir que case 9 de cada 10 galegos poden expresarse no seu idioma propio a taxa máis alta entre todas as comunidades con idioma propio. Así mesmo, nesa enquisa reflíctese que o galego é a lingua materna do 82,8% dos alumnos que viven en Galicia, moi por riba do resto de comunidades autónomas con lingua propia. A posta en marcha do CELGA 4 en liña para a obtención do certificado de lingua galega CELGA 4, que este ano realizarán por primeira vez a través da rede un total de 420 personas. Estáse tamén traballando xa na posta en marcha do CELGA 3, en liña tamén para o vindeiro curso. No exercicio 2018, a Secretaría Xeral de Política Lingüística conta con máis orzamento, un incremento do 15%. A Xunta de Galicia está a elaborar o que será o Plan de Dinamización da Lingua Galega na mocidade para o cuatrienio 2018-2022, cuxo documento marco foi presentado no mes de abril de 2018 a unha representación dos agentes sociais directamente implicados no seu desempeño e implementación, nomeadamente entidades xuvenís. Trátase dun compromiso do goberno galego que logo de aprobar e poñer en marcha o primeiro plan de dinamización da lingua galega no tecido económico aborda agora os traballos do que será este segundo plan específico destinado a darlle cumprimento ás directrices do Plan Xeral de Normalización Lingüística da Lingua Galega, aprobados por unanimidade no Parlamento no ano 2004. O cronograma de deseño do plan prevé a súa aprobación polo Consello da Xunta neste 2018. Así, o novo plan marca entre os seus obxectivos específicos potenciar o uso do galego como lingua de relación na mocidade galega, reforzar o uso do idioma entre os galegofalantes e proporcionarlle modelos lingüísticos galegófonos de referencia á mocidade de orixe castelofalante, potenciar unha oferta asociativa e de decer en galego especificamente dirixida a eles e ampliar e consolidar a oferta de produtos en galego destinados ao público xuvenil. Porén, o obxectivo común pasa por reforzar e aumentar a presenza do galego na área da mocidade, non só para incidir na dinamización do idioma propio de Galicia na xente nova, senón tamén para xerar un efecto multiplicador no resto da sociedade, tendo en conta o importante papel que xoga a xuventude no futuro e na previdencia da lingua, así como na ampliación dos usos asociados a ela. Neste senso, compre recordar que a Xunta de Galicia impulsou e desenvolveu nos últimos anos diversas accións que redundan na promoción do galego na xente nova, como a Lei de Xuventude de Galicia, aprobada na pasada legislatura que establece a promoción da lingua galega como un eixo prioritario da acción de goberno, ou Plan Estratégico de Xuventude de Galicia 2014-2016, que contempla 11 medidas para fomentar o uso do galego nos distintos eidos sociais. En definitiva, a lingua galega na historia de Galicia nunca, xamais, viveu un momento de esplendor como este. Empregas en todos os ámbitos, na escrita, na oral. Non existe un só rexistro donde non sexa empregado e nunca menos e sempre máis. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Otero. Desde Esquerda Unida queremos anunciar o noso apoio, como non podía ser de outro modo, a esta moción e reiterarnos na defensa do patrimonio da lingua, na promoción da mesma en todos os ámbitos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Lamas. Sí, nos gustaríanos que non houbera que traer esta moción na defensa da nosa lingua e apostaríamos por uns 365 días ao ano del Día das Letras Galegas e por eso ímos apoiar esta moción. Moitas gracias, señor Outeiro. Nada máis, pois agradecer o apoio dos grupos que van a apoiar a moción e nada, pois decir do señor Meis que leu un texto incluso máis longo que a moción que acabamos de presentar, pero non contesta como os informes tanto do Consello da Cultura Galega, que non é un organismo que dependa do BNG, e a Real Academia Galega, que ainda moito menos, pois din todo o contrario, como se eliminou a Consellería de Cultura e non se fala dun aumento do 15% nun orzamento que pasou de 23 millóns a 6, e o informe da Mesa da Normalización Lingüística tamén di todo o contrario de os mundos tan felices que lle prometen ao galego desde este voceiro do Partido Popular. E por último, pois falando da Consellería de Cultura, pois habrá que falar
de todas as agrupacións de teatro, de música, de moitos ámbitos que, efectivamente, se non fora polos concellos ou por algunhas deputacións, estarían a dúas velas, por non falar do libro, por non falar de moitas cousas. Por lo tanto, é necesaria esta moción. O galego está en retroceso claramente, e as políticas do Partido Popular pois son auspiciadores de que isto suceda e non que se revirta a situación. Entón, nada máis. Máis brevemente, por favor. Brevemente, porque xa está bastante debullada a moción. Señor Outeiro, usted e Maseu, como lle decía antes, coincidimos basicamente en dúas cousas, que os dous amamos e respetamos e facemos o posible por defender a nosa lingua, que é a lingua galega. Pero diferenciámonos en outra, que eu tamén comparto que haya unha liberdade para poder falar e usar outras linguas. Parece ser que o nacionalismo solo mira nunha sola dirección, que é a lingua como ferramenta de instrumentalización hacia a educación, e non é a que nos compartimos. Nos compartimos que canto máis se enriquezca a posibilidade de comunicarnos cos nosos semellantes, xa sean do propio Estado español como de outros lados, benvido sexa. E a subrayar unha vez máis o que decía a señora concelleira, que no pleno pasado nos votamos a favor da ordenanza que tuxemos aquí en defensa do uso público do galego nas instancias do Concello do Grove. Polo demais, reiterar outra vez o noso apoio e a promoción e a difusión da lingua galega como lingua materna, pero tamén das outras linguas que debemos promocionar na nosa educación, nada máis. Moitas gracias. Por rematar, non sei que me atribúe a min, hai dúas linguas oficiais nesta comunidade autónoma, e as dúas linguas que son oficiais non están en igualdade de condicións, porque os seus falantes non están en igualdade de condicións, e sobran veces en que pais queren escolarizar os fillos en galego e teñen problemas. Xente que quere recibir ser atendido na xusticia en galego e ten problemas. Incluso nun cuartel de Guardia Civil, incluso vivir en galego é problemático. Os que o fan en castellano non teñen ningún problema, ningún. Entón, vostede está comentando a politización que fixo da lingua galega o Partido Popular, efectivamente, nas eleccións de 2009, donde se transmitía que a xente que falaba castellano estaba perseguida, cando é todo o contrario. Hoxe en día, calquera pode vivir perfectamente en español as 24 horas do día, que non vai ter ningún problema. Son os cidadáns que queren vivir 24 horas en galego os que temos problemas. Por lo tanto, vostede ve nun cristal destes cóncavo, donde se cambia a imaxe e conta efectivamente a imaxe contraria do que está sucedendo. E o que sucede é iso, nada máis. Un segundo, despois teño que darlle a palabra ao señor Outeiro porque é que defende a moción. Brevemente, dígame vostede en que ámbitos da Comunidade Autónoma de Galicia tuvo problema para expresarse en galego. Dígame vostede, donde? Eu en ningún sitio, digolle que visito e me movo en diferentes ámbitos, nin eu, nin os meus fillos tiveron nunca ningún problema, nin nadie dixo fala castelán, ou fala portugués ou fala vasco. Non? Exprésanse libremente como queren. Esa catastrofismo que di, no, está en merma, no, pois o contrario, eu creo que hoxe falase máis que nunca no galego. Temos prensa, hasta se día misa en galego, que antes non se decía. Entonces, eu non comparto, non podo compartir, e gustaríame compartilo, porque compartimos esa defensa, esa promoción do galego, que amamos e que sentimos desde a cuna, desde o biberón. Eu pregunto ya a vostede, Será raro. A ver, non nos interrumpamos. Para expresarse en galego en calquer sitio da Comunidade Autónoma Ben, señor Meis, pídame un segundo e vai un minuto. Señor Outeiro, si quere rematar e se non votamos. Remato, efectivamente, os problemas existen. Pois eu tuve, sin sair do Grove, eu quixen poñer unha vez, iba acompañando unha persoa para poñer unha denuncia na cuartel de Guardia Civil e se negaron a redactarlo en galego e foi redactado en español. Por poñerlle un exemplo, quere exemplos? Máis exemplos. Sei de pais que queren escolarizar os seus fillos en galego e lles é imposible. E pode ver vostede a prensa que cada 2x3 saen casos e casos e casos por de xente que é discriminada ou non pode exercer os seus dereitos lingüísticos. Nada máis. Sin embargo, en contraprestación, os que exercen os seus dereitos en español non teñen ningún problema. E
eu non teño problema en que eso siga sendo así, pero pido o mesmo tratamento para os que usan o galego, nada máis. Señor Meis, non intente cambiar a realidade, porque a realidade é a que é, nada máis. Moitas gracias. Procedemos entonces a súa votación. Proposta non ditaminada sobre a moción do BNG en apoio á lingua galega. Votos a favor? Abstencións? En contra? Apróbase por maioría. Pasamos ahora ao punto... No, en contra. Entón, pasamos ahora ao punto número 9, proposta non ditaminada sobre a moción do BNG para a mellora do campo de fútbol de Lampáns. Como non está ditaminada, procedemos a votar para incorporar a orde do día. Votos a favor da súa incorporación. Incorpórase por unanimidade. E ten a palabra o señor Torres. Ben, boas noites. Vou pasar a ler a moción. Empezo pola exposición de motivos. O equipo local de fútbol Sociedade Deportiva Amanecer viu nestes anos como subiu de categoría e, polo tanto, de afluencia de público ao campo de fútbol das Lampáns. O campo foi mellorado con anterioridade, pero vemos co tempo que algunhas das melloras que case foi empeorar a comunidade dos visitantes á hora de desfrutar do deporte. Comprobamos in situ que as rexillas de canalizado de auga dos extremos do campo non teñen saída, polo que os laterais do campo, ao estar este máis baixo que o perímetro do mesmo, inúndase e impiden o correcto transcurso dos partidos e adestramentos. Para sonar esta deficiencia, douselle saída ao canal do lado da grada cara ao exterior do recinto, pero ao lado dos antigos vestiarios segue igual. Tamén existe unha rexilla na entrada do campo que ten a mesma deficiencia e o propio clube ten que colocar palés para que o público poida entrar ao campo. Outro erro, por falta de terreo, foi situar as gradas na ubicación actual, posto que días de sol non se pode ver o partido dende elas por mor do deslumbramento, e os días de choiva tamén son inservibles, posto que chove en todos os asentos habilitados. Por outra banda, o perímetro do recinto presenta varias aberturas no valado que fai que entren persoas alleas ao clube e deixen desperdicios que os días de adestramento e partidos teñen que ser recollidos polo personal do clube. Dados os éxitos actuais dos diferentes equipos do clube, faise necesaria unha equipación de megafonía e marcador digital no campo. Por todo isto, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, xestionar a compra ou permuta do terreo anexo aos antigos vestiarios para poder ubicar unhas novas gradas. Segundo, comezar os contactos coas diferentes administracións para conseguir a financiación para a construción dunhas novas gradas en altura e viseira suficiente para evitar o deslumbramento e entrada de auga e uns novos vestuarios na parte baixa das gradas. Terceiro, construir un muro perimetral no recinto para evitar o acceso incontrolado e sen cumprir co pago das taxas municipais. Cuarto, realizar un canalizado cara ao exterior do recinto dende a canaleta do lado dos antigos vestiarios. Quinto, ampliar a rexilla de acceso ao campo e dotala de saída por medio dun canal de media cana cara ao camiño lateral das actuais gradas, coa caída suficiente para o seu desagüe. Sexto, dotar de equipo de megafonía e marcador digital a este equipamento. Nada máis por ahora. Moitas gracias, señor Otero. Outra vez, teño unha pequena dúbida, porque se non teño entendido, o campo está unha concesión da Comunidade de Montes. Entón, quería preguntar en que situación nos deixarías se compramos un terreo anexo en caso de terminar a concesión, se construye unha grada aí. Non sei se dende Secretaría se nos pode, por menos para tomar unha determinación. Deixamento en esa línea. Ben, isto é unha problemática que nós xa íbamos a traer non como moción, sino como rogos e preguntas, pero ben traída sexa e nos sumamos a moción dos compañeros do Bloque Nacionalista Galego porque fai
aproximadamente 2 semanas ou así, pois o propio clube do Amanecer saía en prensa denunciando e víamos, in situ, meu fillo xoga no Amanecer e sufrimos esas inclemencias que aquí se relantan, non? Das inundación nas bandas, que os nenos non se atrevían nin ir a coller os balóns porque chegaba agua máis arriba do tobillo. Quería facer dúas matizacións, se mo permiten, para de cara á moción que vostedes presentan. Eu hoxe estiven ali con directivos do Amanecer facendo fotos incluso da situación e eso é un problema de mantenimiento. A parte do da grada, que foi un defecto da construción, a maior parte das problemáticas e os defectos que ten ali é un problema de falta de mantenimiento, falta dunha persona que se dedique a ter o día as instalacións. Gastamos centos e miles de euros en facer as instalacións, as infraestructuras, e logo non somos capaces de telas ao día, de facer un mantenimiento cada 3 meses, non? Entonces, as matizacións que lleva a facer, cando vostede fala das rexillas de canalizado que recollen as augas que salen polas bandas, eso é a auga que chove dentro do campo, como non filtra, como ten asfalto debaixo, pois escorre hacia os laterales. E logo, poñéndonos en situación hacia o norte, á esquerda, hai unha finca, que é a que se fala aquí de adquirir, que está a diferente nivel, está máis alta. Entonces, cando chove, a auga cae e polos buracos que ten o muro de contención cae a auga, que os do Amanecer hasta en algúns casos lle teñen taponado para que non caiga. Eses días das inundacións douse tamén que o lunes rompeu unha tubería da auga que leva auga para o rego do campo, o rego por expresión, e tamén para as duchas. Entonces estuvo botando auga durante 3 días, eso que avisaron ao Concello para que foran a subsanalo. Durante 3 días estuvo botando auga, entonces sumouse entre as choivas e tal e fixose esa inundación. Entonces, eu comprobei que non é que as rexillas de canalizado non teñan saída, si teñen saída. De feito está ali no medio dunhas silvas, detrás. O señor Otero vexo que afirma porque estamos de acordo. E o que pasa é que está taponado e hai que limpalas, nada máis. O sea, hai que actuar aí. Pero exactamente sí que existen, porque entendo que cando se construíron, pois terían que ter, non serían tan tontos como para non ter esa previsión de deixar un desagüe, non? Ainda que os niveles están un pouquiño xustos, pero sí que hai ese desagüe e pasa por 3 arquetas que hoxe as vimos, que as levantamos e as vimos cos membros da directiva, e hai unha tubería que sale hacia fora e hai ali unha arqueta que tapada no medio das silvas cunha rejilla de metal. Segunda puntualización que lle quería facer, si estamos de acordo, aínda que a concesión caduca a concesión foi de 15 anos, eu outro día tiña aí unha dúda porque o PP había planteado unha de 30 anos cunha inversión de cerca de 500.000 euros, 400 máis 95.000 euros. Logo, pois, cambiou o goberno, entrou o goberno socialista e se cambiou, bueno, todo o que nos tiñamos pensado, pois, se lle dou unha volta, non? A inversión foi diferente, a magnitude das obras tamén foi diferente, e con elo, baixando a cuantía, como me apuntaba o señor alcalde, así un pouco de sorna naquel momento, sí que baixou a 15 anos a concesión, e a concesión, se mal non recordo, o acordo do Concello cos comuneros foi firmado en junio do 2008, entonces, no 2023, si mal non sumo, sí, 18 máis 15, 2023, no 2023 caducaría a concesión que entendo que todos, eu son comunero tamén, como é o compañeiro da Comunidade de Monte de San Vicente, entendo que non teremos ningún inconveniente para o goberno que este daquela, que espero que sea do goberno do Partido Popular, pois que chegue a acordar firmar esta continuidade da concesión. Por eso, propoño tamén que da que estamos cos planos do Pexón en este momento, que se é posible, que creo que si o é, ese terreno que ten unha protección rústica forestal, corríxame, señor alcalde, que usted ten máis acceso aos planos do Pexón que a min, si se pode, que a min e que a nós, que a todos, si se pode xa deixar calificado ou clasificado ese suelo como suelo de equipamentos para unha posible ou construcción da grada, construcción de algún tipo de espacio que se poida facer aí. Outra cousa que tamén quería decir, que me pediron os compañeiros da directiva do Amanecer, é unha revisión dos sistemas de rego do campo. Porque hasta ahora estivo chovendo e non fixo falta, pero agora que ven o calor, antes dos partidos, para evitar a abrasión que sofren os xogadores, hai que pasarlle un regue, hai que regar o campo. Algúns están desorientados e concretamente o do centro, que é o que está diante da grada, no centro do campo, xira 360 grados, con tal que a xente que está na ducha, que está na grada, veñe moi ben, porque na época de calor lle pega unha ducha que salen todos enriquecidos coa aguilla que lle cae ali. Entonces, intentar polo menos que se poña a 180 grados para que non gire hacia as gradas, non?
Para finalizar, tamén me piden que na parte norte, onde vai do campo de fútbol, pois eles teñen ali un elemento rudimentario que é unha fousa, que chamamos na aldea, unha fousa, que utilizan para recoller no medio das silvas os balóns. Algúns consiguen collelos e outros pois chegan ao día seguinte e xa non están porque xa se lle adelantaron. Entonces piden tamén que se lle pase un desbroce de toda esa parte para recoller os balóns que caen fora cando están entrenando ou xogando, non? E creo que non me queda nada máis de momento. Moitas gracias por agora. Moi ben, moitas gracias, señor Lamas. Sí, cando o noso partido tuvo funcións de goberno apostou fortemente por esa instalación deportiva, o que non é óbice para apoiar as melloras que se solicitan e se corrixan os defectos que teña e que se exixa un mantenimiento como ten que ser das instalacións esas deportivas. Moitas gracias. En primer lugar, vou enlazar a moción que presenta o BNG sobre as melloras no campo de Lampáns coa intervención do señor Meis do Partido Popular, porque nos acaba de facer un relato dunha reunión que acaba de ter esta tarde coa directiva do Amanecer. Vou enlazar para dicir o seguinte: espero que en esa, entendo que sí, que xa lle informarían esta tarde os membros da directiva do Amanecer que fai 2 semanas o concelleiro de Deportes e o concelleiro de San Vicente tuveron unha reunión coa directiva do Amanecer e quedaron en acordo en arranxar todas e cada unha das peticións que estaban facendo. Todas e cada unha. Algúnas delas xa se están facendo e todas as demais quedáronse comprometidos co propio Clube Amanecer a esperar a que remate a tempada. Primer punto. Polo tanto, a maioría das cuestións que aparecen nos acordos de proposta do BNG xa están comprometidas e xa se van a facer. Por outra banda, hai un problema estrutural con ese campo de fútbol tal cual está ubicado, e aquí o acaban de reconocer todos. Os terrenos aledaños están máis altos que o propio campo, polo tanto hai unha dificultad seria, e non é que o nivel de, é que hai unha dificultad seria, sobre todo tendo os últimos meses de choiva que tuvemos, para que desagüe todo o campo. E máis non é unha cuestión de mantemento, aí se estáse confundindo vostede moito. Non me interrumpa, señor Meis. Estáse confundindo moito porque, mire, máis que de vostede me fío dos técnicos do Concello do Grove. E os técnicos do Concello do Grove de Aguas, cando foron ali, o que dixeron é que é necesario facer unha nova canalización de recollida de aguas que nos leve a baixada a Mexiloeira cara a Lagoa de Bodeira e para ali, que é onde se recollen as aguas, poder desaguar. Porque se desaguamos, se o campo desagua contra os terrenos vai sempre pasar o mismo. Chega un momento que eses propios terrenos están tan anegados de agua que a tubaxe que saca o campo de fútbol, e vexo que decía vostede que o señor Juan asentía, e o señor Cadeneda tamén asinte, polo tanto creo que tamén me está dando indirectamente a razón, cando eses todos os terrenos se anegan, o problema é que as tubaxes se obturan e non dan feito para sacar a agua. Ben, ademais levámoslle a maquinaria necesaria para achicar a agua durante varios días o servicio de aguas do Concello do Grove, pero a agua que se sacaba volvía a entrar. A partires de aí, por favor, señor Meis, respeto. Como lle molestan as verdades, señor Meis? Como lle molestan as verdades? Entonces, estou dicindo que foron os técnicos e eu sigo dicindo que me fío máis do que a mí me informan os técnicos de aguas que foron ali que do señor Meis do Partido Popular. Cando o señor Meis goberne, como acaba de decir, pois xa tomará as decisións oportunas sobre o campo de Lampáns. Pero a día de hoxe nos tocan a nós. E lle estou dicindo que espero que a directiva lle confirmara todo o que eu estou trasladando, non? Que lamentable. Bueno, pois eso foi unha reunión fai 2 semanas, martes, 9 da noite, campo de fútbol de Lampáns, o concellal de Deportes e o concelleiro de San Vicente foron un por un a revisar todas as demandas que lle trasladaba a directiva do Amanecer. E hai o compromiso, moitos deles xa para arranxalo, pero debido ás choivas, a situación da climatoloxía, dígolle máis, hai unha das redes que estaba rota detrás dunha das porterías
que leva meses encargado e para instalar, e os propia empresa que iba a facer esa instalación nos decía que dado o tempo que estaba era imposible facelo. No momento que mellorou está, e a día de hoxe está arranxada. A rexilla de entrada ao campo de fútbol exactamente igual. Vamos a mellorala, a sacala, e vamos a facer unha obra que hai que facer, unha obra de canalización para mellorar e a ver se solventamos e solucionamos totalmente o problema. Cal é a cuestión aquí, señor Meis? Porque, curiosamente, supera vostede a moción do BNG, como suele ocurrir moitas veces en determinadas cuestións. O que sucede é que lle molesta que realmente estemos xa a solventar eses problemas. Hai outro aspecto que vostede ahora mesmo alababa, e que claro, decía que o Partido Popular presentamos un proxecto cando vostedes gobernaban e chegaron os socialistas e botaron todo abaixo. Non se confunda. Mire, nós chegamos aquí o 2007 cun cuatripartito. Os socialistas éramos unha parte, pero éramos un cuatripartito. E o cuatripartito decidimos, e recordo que informábamos ese cuatripartito, PSDG, PSOE, Esquerda Unida, BNG e o Partido Galeguista, e decidimos unanimemente sentarnos coa comunidade de Montes de San Vicente, propietaria do campo de Lampáns, propietaria, porque veíamos, primeiro, se nos había dito que dos 500.000 euros, 300.000 euros os aportaba a Diputación de Pontevedra, porque tiñan un acordo co señor Louzán, daquela presidente da Diputación, para aportar o césped sintético. Ese convenio, preguntamos por el, buscamos en todos os caixóns deste edificio, preguntamos por el na Diputación de Pontevedra e aínda estamos hoxe esperando por el. Claro, dos 500.000 que había previsto, había que, se contaban con 350.000 euros, creo recordar, 350.000 euros, estou falando de memoria, para o céspede sintético. E o resto poñía o Concello de Grove. Entre outras cousas, recollía un peche perimetral de pedra, que nos decíamos que, sinceramente, preferíamos mellorar as instalacións deportivas e non o perímetro de pedra. Ademais, eses cartos, que ao final de 500.000 euros quedaron en 400 e pico mil, a rebaixa non foi tanto, porque tuvemos que aportar nós o césped artificial. E máis, finalmente, a obra de reforma total do campo de Lampáns foi financiado 100% con... Non, señor, se está confundindo. Foi financiado 100% con cartos do Concello do Grove. Con cartos do Concello do Grove. É que sigue vostede tendo mala memoria, señor Meis, e voulle dicir por qué. Sabe como? Mire, a través dun préstamo que había deixado o Partido Popular. Por certo, moito critican o préstamo que asina este Concello para facer un auditorio. En ese mandato que nós entramos no 2007, no 2004 e no 2006, o Partido Popular asinou dous préstamos, creo recordar, de 6 millóns de euros en total, que non se sabía para qué, pero aí non se generou ningún problema. Ahora, aquí as contas claras, asinamos un préstamo para facer un auditorio, e esta é a revolución. Ademais, outra cuestión moi importante a ter en conta, señor Meis. O proxecto que nós fixemos era o proxecto aprobado polo Partido Popular, que foi o que nos deixaron. O único que fixemos foi rebaixar algúns materiales e sacar o peche do perímetro de pedra, porque entendíamos que non se xustificaba. Había outras cuestiones. Agora ben, a ubicación da grada, o céspede, o saneamento e todas as actuacións que se fixeron eran o proxecto que nós herdamos do Partido Popular, acordado coa Comunidade de Montes. A partir de aí, que foi o que negociamos coa Comunidade de Montes? Porque a Comunidade de Montes decía que se non se facía ese proxecto, que eles non asinaban o convenio, e polo tanto rompían o convenio e o campo volvía a eles. E nós dixemos, bueno, pois para vos. Ao final abrimos unha vía de comunicación, e falo do cuatripartito, e acordouse reducir parte da inversión, o que se fixo foi o fundamental, o céspede, as instalacións, as recollidas de agua, o graderío que estaba estipulado,
é previsto, e o que se fixe foi a cambio dunha reducción do convenio. Entonces, de 30 anos se pasa a 15 anos. Pero teñen que todos que saber que o Concello do Grove aí non pode comprar un terreno para engadirllo a unha propiedade que non é do Concello do Grove, que aí estamos nunha concesión e nós non podemos facer ese tipo de actuacións en ese sentido. Polo tanto, ou a Comunidade de Montes é a que adquire ese terreno e o cede a través de unha concesión, ou senón o Concello do Grove non vai a poder comprar ese terreno para facer esa ampliación que vostedes solicitan. Por certo, unha grada que en aquel momento non xeneraba ningún tipo de problemas e é unha grada que debe ter, pois non chega aos 10 anos. Non chega aos 10 anos. Home, nós estamos os responsables do investimento público, polo tanto, temos que velar moi ben que as inversións que fagamos sean acordes e necesarias. E máis, unha vez feito a obra, tuvemos que refacer varias veces algunhas cuestións da obra porque desde logo había erros tanto na execución como no proxecto e fixemos a recollida de aguas, que se fixo unha recollida perimetral porque estancaba a agua incluso en varias partes do campo e da zona. E iso é o que pasa con Lampáns. E falando xa da moción do BNG, nós, si están dispostos a retirar o que a día de hoxe nos parece imposible, que é xestionar os terrenos, compralos e engadilos, o resto de situacións, o resto de propostas, claro, iso levaría consigo as gradas, porque non teríamos terreno, iso é unha competencia da Comunidade de Montes, que é a propietaria do campo, e a partir de aí xa veremos se están dispostos a renegociar a situación, a renegociar a concesión e o convenio, e a partir de aí vamos. Por lo tanto, punto 1 e 2, que están vinculados á obtención dese terreno, e nós non somos titulares dese campo de fútbol, por lo tanto non se poden facer esas cuestións, a partir de aí, os demais puntos non temos ningún problema en apoialos, porque xa estamos facendo, porque hai un compromiso de facelo coa directiva do Amanecer e se vai a facer este verán, a non ser algunha cuestión, como decía o concelleiro de Deportes outro día, que para o marcador electrónico estamos buscando algún tipo ou de patrocinio ou de subvención que nos permita facer a instalación desa, igual que se fixo no Monte da Vila, que ao final aportou unha entidade financeira, como ben saben, que é outra das fórmulas que podíamos atopar. O resto, estamos totalmente de acordo, e máis, é que xa o queremos acometer e o queremos facer. Ahora, o punto 1 e 2, vémolo inviable, por qué? Porque non somos titulares dese campo de fútbol, quen é titular é a Comunidade de Montes. E todo o demais que se estaba aquí hoxe expoñendo vai a ser xestionado, revisado e subsanado por este goberno durante os meses de xullo e agosto deste verán, porque eso foi o que se quedou o outro día coa directiva do Amanecer, porque así esperábamos a que rematara a tempada e en eses meses onde non se utiliza o campo poder facer esas melloras e esas actuacións, que non solamente son mantemento, algunhas delas requiren moito máis que o simple mantemento. Así pois, como a moción foi presentada polo BNG, nós propoñemos esa cuestión, porque entendemos que xurídicamente nos é inviable acometela, senón nós nos vamos a abster. Polo tanto, entendo que incluso a moción a terían aprobada, pero entendemos que o punto 1 e 2, e porque están vinculados, conseguir máis campo, máis terreno a día de hoxe, para nós creo que é unha cuestión que está fora de lugar, máxime, como se acaba de dicir aquí, que estamos a 5 anos de que remate esa concesión. Se ahora houbera outra concesión a 50 anos ou a máis tempo, pois ao mellor é posiblemente valorable, pero a partir de aí xa se vería cal é a posible solución. Ahora ben, o proxecto era o que tiña aprobado o Partido Popular e tiña conveniado coa Comunidade de Montes. E nós o que fixemos foi iso, retiramos o perímetro que todo era de pedra, a pedra só se mantuvo na fachada, na entrada, e despois pechamos o recinto con outro tipo de material. E iso foi a rebaixa que se fixo. A partir de aí, todo o demais fixémolo nós, porque ao final, a erva sintética non veu da Diputación, a erva sintética se aportou polo Concello do Grove municipal, porque aquel famoso convenio non atopamos en ningures, e a día de hoxe sigue sin aparecer. Por lo tanto, xa me dirán vostedes. Abrimos un segundo turno de intervencións. Señor Torres.
Sí, ben, boas noites. Eu non vou entrar en discusións partidistas de quen o fixo peor. O tema que o campo se fixo, nos dous diferentes gobernos, primeiro co PSOE e despois co PP, o concelleiro de Deportes era do Partido Galeguista, se fixo un campo. No 2012 o clube, con ese campo xa medio rematado, pois ascendeu a segunda autonómica, no 2015 ascendeu a primeira autonómica e no 2018 está un paso de ascender a preferente. Polo tanto, os veciños que o disfrutan son os que nos solicitan as melloras, consideramos que ten un rendimento para ter unhas melloras, como aquí se expuxo, pois deberían telas. Que o campo non é municipal, que está concesionado, estamos de acordo. Este propio edificio tamén está concesionado nun terreno de Portos, se vai dotar dun ascensor, as Beiras Rúas, a Praza do Corvo, casi todo é concesionado. Podemos cambiar os dous puntos porque xeneran diferencias, collendo o que di o concelleiro do PP. Podemos xestionar a clasificación como equipamentos do terreo anexo aos antigos vestiarios e todo o campo de lampáns no próximo pexón para que quede para un futuro. Podemos poñer ese como primeiro punto e anular o primeiro malo segundo. A mi pregunta, primeiro, respecto a temas de urbanismo, os técnicos. Eu aquí o único que me podo comprometer é trasladar os técnicos se un suelo rústico con esas características de protección que ten esa posibilidade, cousa que dudo. Segundo, claro que se fan obras no Concello do Grove, que é unha concesión de portos, temos a concesión, e claro que se fan obras aquí. O que non podemos é comprar. É ao que me estou referindo. Por que? Porque nós non podemos comprar unha parcela municipal e de repente que facemos? Ya damos á Comunidade de Montes de San Vicente, que é unha entidade privada. É que iso non se pode facer. Como que é anexionarna a un campo de fútbol para que ese campo de fútbol gane máis terreno e, polo tanto, o campo de fútbol é propiedade da Comunidade de Propietarios de Comunidade de Montes de San Vicente. É o que estou falando. Entonces, eso xa é unha solución técnica que a día de hoxe seguramente desde a área do urbanismo nos poderán explicar, primeiro, se iso se pode incorporar ao pexón, que xa veremos, e segundo, como se resolve xa xurídicamente esa cuestión, que eu sigo tendo moitas dudas do que é así. Nós facemos obras en zonas de portos, en zonas de costas, claro que sí, pero, por certo, estamos falando de administracións públicas, e o uso tanto de un como outro é público. Aquí estamos falando de unha entidade privada con un ámbito público, non é o mesmo. Non é o mesmo. Punta Moreiras, a Salazón, é unha concesión de costas e o Concello e a Xunta de Galicia fixo un investimento importante aí, pero os tres ámbitos, Xunta, costas e nós somos públicos, polo tanto o interese público, aí nunca se vai aí non se vai nunca a discutir, nunca se vai a discutir o uso público dese ben. Outra cuestión é a titularidade. Ahora ben, iso é como se un particular nos cede un terreno durante 25 anos e nós compramos un terreno para adherilo a ese particular e facer ampliación dese terreno para un uso. Home, sinceramente, eu creo que encaixe legal pouco, por non dicir ningún, pouco. Ahora ben, que a Comunidade de Montes pode chegar, non sei de quen é ese terreno, pode chegar a un acordo, permutalo, porque, por certo, a Comunidade de Montes tampouco pode vender. Tampouco pode enaxenar ningún tipo de propiedade, polo tanto, que pode permutar con ese propietario e facerse con ese terreno e despois está disposta a renovar con nós esa concesión, aí sentámonos a falar. Aí sentámonos a falar. Pero é que iso é unha xestión que entendemos que tiña que facer a Comunidade de Montes en ese sentido. Polo menos entendo eu que podemos estar equivocados, pero eu entendo que é así. Polo tanto, facer esa actuación aí a futuro, que despois se fagan ampliacións, insisto, a obra que se fixo non foi a obra do cuatripartito. E, por certo, señor Torres, o que lle decía outro día ao señor Caneda, todos temos pasado, todos temos pasado, e non me estou referindo que nadie se confunda ao pasado personal, que tamén todos temos pasado, pero temos pasado político,
E a decisión, aínda que o concelleiro de Deportes era do Partido Galeguista, esa decisión de Lampáns é máis. Pode preguntarlle aos seus compañeiros ou ex-compañeiros do BNG, foi unha iniciativa e unha proposta dos propios compañeiros do BNG aceptada polos 4 partidos que conformamos o cuatripartito. O sea, foi unha decisión unánime. O concelleiro era o señor Bea e o xestionou e levou no adiante, pero con un acordo dos 4 partidos políticos. Polo tanto, non é o que fixeron outros gobernos, non. O que fixemos o goberno cuatripartito, onde o BNG facía parte tamén. Entonces, a partir de aí, ese era o proxecto que había e nós o fixemos, o executamos. E máis, poderíamos cambiálo, paralizar a obra e dedicar eses cartos a outra destino. E non o fixemos. Por qué? E para non paralizar todo eso, collemos o proxecto que había e o executamos. Cambiamos cousas dentro do proxecto, cambiamos cousas, pero o proxecto en esencia era o mismo que herdamos do anterior goberno. Ahora, que hai que melloralo? Bueno, o campo, xa digo, en canto céspedes, naquel momento era dos mellores céspedes que había no mercado, e o campo creo que está en moi boas condicións, cumple bastantes requisitos, e ahora que hai que facer melloras? Por certo, de mantemento, que aproveito, mantemento, que xa que se dicía aquí que era un problema de mantemento, bueno, mantemento que faltou tamén durante os 4 anos anteriores que prácticamente ningún tipo de inversión se fixo ali, non? Entonces, todo iso temos que acometer ahora, claro que sí, e xa lles digo, todos esos puntos que trasladan, e algúns máis que non están recollidos aí, vámonos a acometer e hai o compromiso de facelo. Ahora, o outro, cambiar outro punto, que os propietarios do campo intenten negociar a adquisición desa parcela e que despois estén dispostos a asinar un novo convenio a mínimo 30-35 anos, podémonos sentar a falar, porque todo é negociable, claro que sí, pero, insisto, a titularidade do campo non é nosa. Iso é moi importante terlo en conta. Bueno, cede a palabra ao señor Otero. A pregunta creo que quedou resolta na súa intervención, entonces era a cuestión que me xurdía. En base ao que se falou, creo que a mí se podría cambiar por instar a Comunidade de Montes a permutar o terreo, anexos antigos, vestir o resto como estaba, comezar os contactos, o sea, e engadir un punto final de, a raíz desto, renovar a concesión coa Comunidade de Montes ao máximo permitido por lei. Creo que si se mantén como está, estaríamos o primeiro punto votaríamos a favor, desta maneira tamén votaríamos a favor. Señor exponente, que fale Meis. Señor Meis. Que me pasa para responder esa pregunta ou para... No. Vale. Ben, quería eu, señor Cacabelos, vou dicir dúas cousas. Da que estamos falando de fútbol, o meu fillo xoga a PlayStation e xoga co Deportivo da Coruña e faino campeón da Champions, pero a realidade é que o Deportivo da Coruña, pois desgraciadamente, está onde está. Eso é un pouco o que lle pasa a vostede. Eu penso que vostede está nun universo paralelo, Matrix ou un universo de PlayStation totalmente, porque me está a decir que todas as peticións que fixo a directiva estánse facendo, e hoxe estiven ali coa directiva que se botaba as paredes, porque dixeron, viñeron aquí, é certo que estiveron aquí de noite, no medio das silvas, e viñeron o señor concelleiro de San Vicente, o concelleiro de Deportes, estiveron co presidente, con Carlos Muñiz, pero desde aquela non se fixo nada, e de feito as silvas son prueba, díxome incluso así, mira, vai mirar ali, si ves as silvas é que non lle tocaron, están ali, e díxome, si volve a chover un día destos, o mesmo volves a inundar, e teño fotos da arqueta chea de auga, que ainda non acabo de evacuar, porque as tuberías que desarrollan para fora están atascadas, e o desnivel, é certo, eu teño ido moitas veces ali, porque xoguei ali, e máis moitos anos, en campos de terra, e íbamos abaixo a buscar, e chegábamos a auga máis arriba da rodilla para coller os balóns, pero ahora mismo sí que hai un desnivel que permitiría, de feito, a ver, o decía antes, os técnicos que fixeron ese campo, tontos do todo non serían, porque non pode deixar, pasa que hai que facer o mantenimento. E tamén lle vou dicir outra cousa, penso que esas obras son unha vergoña no seu expediente político, son unha vergoña no seu expediente político que non son para sacar peito, porque se iniciaron no ano 2008, e tirando de hemeroteca, noviembre de 2010, todos recordaremos a odisea, porque aquí está a directiva neste mesmo salón de plenos, si se digna vostede mirarme, lle enseño a foto,
a directiva do Amanecer con carteles que din Campo xa, 2008, 2009, 2010, a Odisea continúa, e a directiva sentada nesas sillas facendo e pedindo que dunha vez terminara, volvendo outra vez ao principio do pleno, como decía, este esperpento de obra no campo de Lampáns, o sea que non se tire vostede cohetes porque realmente é unha vergoña o que ali pasou. Primeiro se empezou cunha empresa que logo foi denunciada polo contrato público, tuvo que paralizarse, volveu outra empresa, logo tuveron que volver a facerse modificacións dos desperfectos que había deixado esa empresa. Por favor, eso non é para sacar peito. E para rematar, lle pido que acometan estas obras que en principio non son nada costosas, son 4 para salir adiante. Claro, a modificación da grada, pois seguramente hai que facer un estudio de ver que facer, pois a mellor baixar a visera ou subir un pouquiño máis para que realmente cando chove, porque nin abriga do sol, porque non fai esa función, e cando chove tampouco te abriga. Entonces, creo que non vai a ter demasiada complicación encontrarlle unha solución a eso. O señor Otero foi constructor, entonces tamén algo deso tamén conoce. Esperemos, quero rematar a miña intervención, esperemos que o Amanecer que acade ese ansiado ascenso polo que está pelexando duramente a falta de 3 xornadas. Moitas gracias. A ver, señor Meis, no universo paralelo parece que vive vostede, ou, como lle dixen xa en varias ocasións, non é máis sordo que non quere oír. Escoite cando falo. Por favor, no. É que non fai caso. Primeiro, me di que non lle dixeron nada, que hoxe tuvo reunión e que non lle dixeron nada da reunión. Ahora acaba de reconocer que o presidente do Amanecer lle conoceu que outro día estuvo ali o concelleiro de San Vicente e o concelleiro de Deportes. Aclárase, vostede antes dixo, non me dixeron nada. Dixo, e por suerte está grabado. Por suerte está grabado, estou tranquilo. Dixo isto. Despois, segundo punto, escoíteme, estoulle dicindo que fai 2 semanas que foi a reunión ás 9 da noite porque nos lo pideu o presidente do Amanecer, que hasta antes non podía, e se trasladaron ali o concelleiro de Deportes, o concelleiro de San Vicente, falaron con el, revisaron todas as cuestións que nos estaban demandando e acordouse, volvo a repetir, acordouse que todas esas cuestións se farían ao rematar a temporada. Claro que a día de hoxe non está todo, está sin facer. Xa yo díxenlle, vámolo a facer cando remate a temporada, porque a obra, e xa sei que vostedes controla de todo e sabe moito dese sitio, nós non sabemos tanto, pero como temos técnicos por suerte no Concello do Grove e nos fiamos deles, a obra para resolver o saneamento non solamente é desatascar a tubaxe que vai a botar a unha terra que está a un nivel superior e que cando chove como choveu este inverno, por certo, fai anos que non chovía así, se anega de agua e polo tanto non recupera. Póñolle outro exemplo, porque como non me explico ben, vexo que non me entende. O mismo que pasaba anteriormente no Corgo, cando todas as tuberías da agua iban a parar aquí ao Corgo e nos tocaba marea alta, facía tapón e botaba agua para atrás, verdad? Bueno, de aí a facer as obras que tuvemos que facer de separar, e estamos facendo. Por certo, cantas fixo o Partido Popular cando gobernou? Sí. Entonces, bueno, claro, é que é alucinante, a cantidad de cousas que fixo o Partido Popular cando vostede gobernaba e a xente do Grove non se enterou, e que teñe mala suerte tamén. Estou na palabra, por favor, respéteme. Entón, que pasa con esa situación? Cando coincide eso, fai tapón e volve para atrás. E aí estamos ahora resolvendo e solucionando. Bueno, pois para explicarlo, debe entendelo porque, como ademais controla máis que a min da situación dese campo e me acaba de dar unha lección en ese sentido, controla moito máis de min de moitas cousas, eu entendo na miña intelixencia que se hai un campo máis alto que outro e este desagua en ese campo e este campo xa está anegado de agua, dificilmente a donde vai a agua que sale do campo de fútbol? A donde vai? Queda aí taponada porque as fincas do lado están todas anegadas. Pero que acaban de dicir vostedes ao principio do relato, que non dixen eu, é que o campo de fútbol está máis baixo que as terras do alrededor, é que iso sabe calqueira, e a cantidad de agua que caeu este ano, é que facía anos que non había tantas zonas inundadas no Grove en San Vicente como hai este ano. Eso require unha solución maior que o simple desatascamento de unha cañería, pero non se quere enterar. Bueno, pois non se entere, home, que xa está.
Mire, estou moi tranquilo, señor Meis, e xa, de verdad, que ás veces é que por incidir nas situacións é que empeza a dicir cousas que non se sosteñen en ningún xeito. Polo tanto, volvo a dicir para que quede moi claro, e como se está grabando, se está vendo en directo, para que quede clarísimo. Vamos a cometer todas as medidas correctoras necesarias para resolver os problemas. Vamos a pechar o campo, que falamos co amanecer. Vamos a arreglar as rexillas que están detrás da portería. Vamos a mellorar a rexilla de entrada ao campo que se outura. Vamos a mellorar a saída da agua que o campo recolle e que ten que botar fora. E algunhas cousas máis que quedaron entre o concelleiro de deportes, porque ten o compromiso e ten o presuposto para facer eso. O único que dixemos que íbamos a ver como conseguíamos era o marcador. Eso son as cuestións que a día de hoxe vamos a acometer neste verán, para que quede claro, neste verán, cando remate a temporada. Si chove como choveu estes días, pois claro que hai problemas, pero por certo, e xa sei que consuelo que non satisface a ninguén, pero cantos campos de fútbol, pero que de primeira división non puderon xogar porque de repente hubo unha caída de neve e non se pode levar adiante. Pois isto é algo parecido. A situación do campo de fútbol de Lampáns nos provoca situacións destas características, porque ten que reconocer comigo unha realidade que é totalmente obxectiva. O que choveu estas últimas semanas, meses, facía anos que non chovía. Polo tanto, esa zona que vostede coñece mellor que a min é unha zona de brañal, é unha zona que inunda agua, ali perto está a Lagoa da Bodeira, por algo será, porque estanca moita agua e, polo tanto, ten difícil canalización. Pero iso é unha realidade. Ahora, que queren facer aquí un problema político desta cuestión? Non hai problema político ningún, que hai un compromiso deste goberno de resolvelo. E despois, mire, vergoña no expediente da política. Acaba de sacar uns carteles do ano 2008, 2009 e 2010 e tuvemos moitas reunións co directiva do Amanecer, moitos deles siguen sendo directivos do Amanecer. Tuvemos reunións o coa tripartito, co Amanecer e coa Comunidade de Montes, intentando chegar a acordos entre as tres partes para sacar o mellor proxecto posible para o campo de Lampáns. En aquel momento, o que nos pedían é que se fixera o proxecto. E vostede acaba de dicir, nadie nos decía da grada e nadie nos decía de outras cuestións, e o fixemos. A día de hoxe, a realidade nos di, é tozuda. Claro, a grada está mal orientada, ahora mismo, de feito, o concelleiro de deportes o reconoce e di que o normal sería haber feito a grava encima dos vestiarios, enriba dos vestiarios, porque é o que se fai en todos os campos de fútbol, porque che dá moita máis altura e dáche máis visión, e ademais quedaría protegido da choiva naquel... Pero ese era o proxecto que había. Nos o executamos e o levamos adiante, así pois. E sí, claro que hubo problemas porque un concurso público que está aí para revisar, xa sei que lle dá risa, pero os concursos públicos son así, se presentaron as empresas, ganou unha empresa en base á valoración técnica feita polos técnicos do Concello do Grove e se adxudicou. Que pasou? Que ao pouco tempo de adxudicarlle a obra, a empresa quebra. E que facemos? Tuvemos que refacer outra vez todo o contrato. Por certo, infórmese, non me enseñe nada, infórmese. Sabe vostede que trámite hai que facer para rescindir un contrato público? Sabe cal é? Entre todos os informes que xustifican esa rescisión do contrato e ter un informe favorable entre outros do Consello de Contas e o Consello Consultivo. Bueno, pois todo ese proceso se fixo en aquel tempo. E iso leva tempo. E o resolvemos. Pero mira unha cousa, moi mal xestionamos, pero o campo de Lampáns no cuatripartito se puso en marcha. E púxose en marcha, a pesar de todo. Púxose en marcha e inaugurouse con nós en ese momento. E despois, claro que hubo que refacer, claro que hubo dificultades de obra, porque aínda por riba outra empresa que veu, pois resulta que a cualificación que tiña, que foi o momento en que as empresas iban todas á quiebra, ou a maioría, porque veu a crisis, e a verdad que había de todo, e tuvemos que contratar a outra e resolver, porque o noso obxectivo claro daquel cuatripartito era intentar facer a obra mellor para o campo de Lampáns. E esa é a cuestión. A partir de aí, a vostede non lle gusta nada, pero carai,
Por que non fixeron cando tuveron vostedes o mandato? Que tiñan o proxecto, tiñan o acordo, tiñan os cartos, pero sempre están aí, fan, pero xa lles digo, cal é o seu problema? É que a xente e os veciños do Grove non se enteran de todo o que fan, e os veciños de San Vicente parece que tampouco, porque despois pasa o que pasa. E non digo eu, electoralmente estamos aí, e xa está ben, entonces volvo a insistirlle, xa. Todo o que nos está reclamando está acordado co Amanecer. E o presidente do Amanecer tuvo unha reunión co concelleiros fai 2 semanas, aclarouse todas as situacións e vamos a facer esas reformas. Se non lle satisface esta resposta, outra non lle podo dar. Pero este verán, o que se lle digo ao Club Amanecer e aos veciños de San Vicente é que eses problemas van quedar arranxados. O que non se vai facer é o vestiario e a grada, porque a día de hoxe é inviable. Por falta de terreno, por falta de financiación e, polo tanto, é inviable. E, ademais, porque ese tipo de inversión requeriría un novo acordo coa Comunidade de Montes. Por tanto, nós si estamos a favor da emenda que traslada a Esquerda Unida, que se o BNG acepta, nós votaríamos a favor. Pero a eso o que ten que contestar é o ponente, que é o BNG. Se non, se queda redactada tal cual está, nós o que vamos a decir é que nos abstemos, porque entendemos que o punto 1 e 2 é inviable. A proposta que fai o voceiro do Esquerda Unida nos parece bastante coherente e, polo tanto, sería unha cuestión a trasladar a medio e largo plazo, lóxicamente, porque eso non se vai executar en este ano e posiblemente o ano que ven tampouco, porque previamente había que pechar o acordo coa Comunidade de Montes. Así pois, cedo a palabra, por suposto, ao señor Torres, e se aí aportamos e están de acordo con esas emendas, por non teríamos problema. Ben, primeiro, bueno, por deixar unha cousa clara, señor Cacabelos, nós sí que recoñecemos o traballo feito polos outros concelleiros do BNG no pasado, que foi moito, non moi ben valorado moitas veces, pero foi moito, que sempre se agradece cando non se está, pero bueno, igual nos pasa a nós despois. O que, tendo en conta o que dixo Esquerda Unida, vamos a redactar o primeiro punto como apoiar a consecución do terreo anexo aos antigos vestuarios para poder ubicar unhas novas gradas. Añadimos un punto 7, renovar a concesión ao máximo permitido por lei, a concesión do campo. Pois, se me permite, desde logo, para nós esa modificación vale, porque os vestiarios e as gradas quedarían pendientes de chegar a eses acordos, polo tanto, aí sí, e o resto estamos totalmente de acordo. Fago unha matización, se me permite. Eu valoro moito o traballo feito polos 3 concelleiros do BNG durante a nosa etapa de goberno, tanto é así que lle podo dicir que hai hemeroteca e non sei se vídeo, inaugurándose unha exposición no Museo da Salga donde participaba o concelleiro de Cultura Antón Mascato. Aí estábamos a mes e medio das eleccións daquel ano, 2011, e en ese acto público que era unha exposición de Ernesto Goday, exactamente, fixen unhas declaracións públicas recoñecendo que hasta aquel momento, a día de hoxe xa non diría o mismo, hasta aquel momento foi o mellor concelleiro de Cultura que tuvera este pueblo, e iso que en moitos momentos Antón Mascato máis eu tuvémolas ben. A día de hoxe non, porque considero que a mellor concelleira de Cultura que temos que hubo na historia do Grove é a actual concelleira de Cultura, e estou convencidísimo, e a máis os datos así o van a avalar obxectivamente, pero en aquela o traballo que fixo Antón Mascato e Carlos Besada o tendo terreno para o pabellón de deporte e emerxencias, por suposto, e Vique Canoura tamén. En definitiva, eu sí que non renego daquel cuatripartito, e todo o traballo feito por aquel cuatripartito, desde logo eu defendo desde o primeiro ao último, porque éramos un goberno, e así se foi. Entonces, dígolle que nós, ese cambio na moción, estamos de acordo con el, e pola nosa parte vamos a votar a favor. Como quedaría o punto 1? O 7 sería renovar a concesión ao máximo da concesión, non? O punto 1, apoiar a consecución do terreo anexo aos antigos vestuarios para poder ubicar unhas novas gradas. Apoiar a consecución. Ben, están de acordo con incorporar esta emenda, eles rectifican, por lo tanto, incorporamos a emenda, e o pexón quedará a expensas da consulta dos técnicos do redacción do pexón. Sí, aí a trasladaremos. Entonces, votamos. Ben, votos a favor da moción presentada polo BNG, apróbase por unanimidade. Pasamos entonces ao último punto, rogos e preguntas.
Señor Meis. Sí, tres cuestións. A primeira é unha cuestión que enlaza tanto a seguridade vial como a educación, porque nos chega desde o Colexio de Bizocas unha carta aos pais por un motivo, e logo ao final pois ponos: dende o curso pasado estamos pendentes de que o Concello realice melloras nas zonas relacionadas coa seguridade viaria e solicitouse a asistencia dun garda para evitar as salidas. Como de momento non houbo resposta a ditas peticións, é importante polo ben de todos e todas que colaboredes na seguridade e na contorna para evitar situacións de perigo. Entonces, chegame isto a casa porque me traen os meus fillos, casualmente para celebrar o Día Internacional da Muller, e viña con esta notata. Entonces, pedimos información sobre que gestión se fixeron tanto desde a Consellería de Educación como desde a propia Consellería de Seguridade Cidadán para resolver esta petición que xa leva 2 anos facendo aos profesores ou a directiva do CEIP As Bizocas. A segunda é algo que acabamos de falar da Lagoa da Bodeira. Entonces, non sei canto tempo fai, señor alcalde ou señores concelleiros, que non van vostedes pola Lagoa da Bodeira. É unha lagoa que vou ali desde crío. Desde crío facíamos a fogueira de San Juan ali, estábamos ali xogando porque é un espacio único, non só no Grove, sino en moitos sitios da provincia. Pero está, baixo a miña humilde opinión, eu creo que está morrendo a lagoa. E de feito teño falado co concelleiro Fran Meis, co técnico Fran Meis, e así mo decía, non? E incluso me aportaba máis problemas dos que eu vía. Eu, humildemente, pois vía que o que antes eran as canas onde anidan os patos, que estaban ali pois confinadas 4 ali á dereita, pois ahora mismo xa están cercando toda, invadindo todo o perímetro da lagoa. Queda un trociño que pode ser, non sei, 20 metros, que xa se ve como van brotando novas, que dentro de nada cerraría o anillo e xa deixaríamos de poder disfrutar desa paisaxe, non? E logo, bueno, pois o estado tamén no que se pode encontrar xa as silvas, antes pastaban as vacas, pasábase por ali, entonces eso axudaba un pouco a manter o equilibrio da natureza ali. Sei que no Bran o Concello actuou ali nunha parte, desbrozou así co tractor, así unha parte. Tamén sei que non é moito competencia del, sino que isto confírese a outras administracións. Entón, a nosa petición é que se faga todo posible, a xestión na Xunta, no Departamento de Medio Ambiente que corresponda, e donde sea competencia do Concello que actúe tamén, porque estamos a puntos ou a piques, e non quero ser alarmista ni catastrofista, pero non lle vexo moi bo futuro de seguir isto neste estado. Entón, por favor, pois que transmitan vostedes esta inquedanza do noso grupo. E para rematar, fai nada, cousa de un mes que nos truxeron aquí unha ordenanza sobre as pistas de pádel, augurando unha enorme recaudación e unha... Entonces queríamos saber a día de hoxe que tal vai esa recaudación. Pasa que non está o Concelleiro de Deportes para responder, pero se non me lo pode responder agora, pois non lo podrán responder no próximo pleno. Pola miña parte, nada máis. Ben, gracias, señor Otero. Bueno, tres cuestións tamén. Unha é os pivotes da Castelao, que xa fixo o tempo, dixósenos que levaba dende decembro, botou unha semana e media do tempo. Cando van a estar rematados? Van a rematar. Aparte é unha cuestión que nos choca, porque facendo medicións pasa un coche igual se están subidos os pivotes. Non sei se ten solución para ese asunto, pero podría circular calquer coche pola 14, porque o paso, o ancho entre o pivote e o primeiro elemento que haiga supera os 2,70, máis menos. Entón, non entendemos tamén. A segunda é sobre o Parque de Confín. Inaugurouse, creo que casi 3 veces, primeiro a pista deportiva, despois a minigolf, despois inaugurouse a zona tal. Vai por diante a nosa felicitación por esa zona, debería ser todos os barrios deberían contar con zonas lúdico-deportivas dese estilo, pero vemos que tubos saindo do chan, palés, incluso podríamos dicir atentado ao patrimonio cultural do Grove, unha estatua, unha escultura do Simposium destrozada, apilada nun lado. Incluso xa esta mesma semana creo que hubo un accidente dun neno pola perigosidade que hai entre o parque e a zona do minigolf, esas lintas. Entonces queremos saber cando vai a estar rematado realmente, que se tomen solucións para evitar calquera tipo de accidente.
E a última é sobre as pistas de pádel, pero neste caso igual lle respondo ao señor Meis, porque foi aprobado exactamente o 26 de marzo, publicado no BOP, o anuncio da modificación o 13 de abril, 30 días hábiles, rematarían o 25 de abril, e a mesma non debería entrar en vigor ata rematado ese prazo, polo cal o Concello non debería poder cobrar polo uso desas pistas. Eso non lo di en informes xurídicos aos que consultamos, porque a mesma disposición derradeira, creo que da moción, ou da ordenanza, di que entre en vigor tras a súa publicación íntegra no boletín oficial. E isto non foi publicado íntegro no boletín oficial, senón o anuncio de que estaba... Caben resolución, caben enmendas, nós anunciamos que íbamos a facer unha, entón, mañá mesmo vamos a facer unha solicitude que teño aquí mesmo, donde vamos a instar a que se deixe de cobrar aos usuarios do pabillón, do pista de pádel, mentres non se solucione, ou sea, non se expoña definitivamente. E que se devolva o importe aportado hasta agora, porque realmente estás infringindo a lei, porque nos entendemos que está... Isto cabe pedir dimisións dos responsables desta situación. Nada máis. Señor Outeiro. Sí, recibimos queixas de que xa por fin parece que pasou a temporada de temporais, de choivas persistentes, e hai moitas rúas onde hai grava solta, area solta, inicios de fochancas, e entón estábamos a facer un repaso xeral de todas estas vías e a cometelas, porque normalmente empezan por pouco, pero se deixan ir, despois a avería é moito máis grande, entón é mellor atallalas agora, non? Hai bastante grave área solta na subida a Monte da Vila, hai un bache incipiente na entrada de Virxe das Mareas que xa casi ten unha cuarta de profundidade, e así en diversos sitios máis que nos fan chegar. Entonces instaría ao Departamento de Vías e Obras que de cara a que xa estamos en bo tempo e de que non vayan a máis, xa que co tráfico van ir rompendo máis e despois a súa reparación vai ser moito máis complicada, cara e costosa, pois que se levara a cabo eso. E despois unha última suxerencia, que parece que se levaron a cabo varios asfaltados en rúas estreitiñas, non? E comprobamos que efectivamente se asfaltou, pero non se instou a retranquear ningún muro, nin a facer un pouco máis accesible ningunha desas rúas, non? Entonces, cando faz unha intervención destas, pois sempre está ben pois pedir a colaboración dos veciños e facer unha intervención pois para moitos anos, porque para moitos anos vai a quedar e van a quedar estreitiñas e en sitios que podían ser ampliados sin moita dificultade, onde hai muros moi grosos que podían ser alineados e sin perder prácticamente terreo o propietario, pois sí ceder máis espacio para a vía pública, e non se está facendo, se está asfaltando puramente o que está disponible sin intentar ampliar un pouco máis, non? E pouco máis. Ben, señora señor Caneda. Eu quixera preguntar se as farolas que hai na carretera de Lanzada, o mantenimiento das mismas se lle corresponde ao Concello ou outro organismo. Eu sí que non sei. Ben, vamos a intentar. Ben, o tema, cuestión... señora Galiñanes, sí, que lle iba a contestar. Ben, hola, boa noite. Vamos a ver, eu vou a contestar en relación á seguridade viaria nas Bizocas. Ben, é certo que a dirección do CEIP as Bizocas leva reclamando 2 anos que exista un control da entrada e saída dos rapaces do colexio, non tanto por un problema de seguridade dos nenos andando, senón pola mala praxe dos pais a hora de aparcar os coches. Entonces, tuvo reunión co xefe da policía local en ese momento, que sí que veo a necesidade de facer un repintado, que é certo, está sin facer, hai que repintar a zoa, e sí que a policía local foi un día ou 2 a hora da entrada e salida, eles pretendían que estuveran polo menos unha semana
advertindo os pais do perigo de deixar o coche en mala situación. Entonces entendo que a nota que mandan os pais é un pouquiño pois pedindo que se respeten as normas e que sobre todo que se pense un pouquiño nos rapaces, sobre todo nos que van andando. Fai pouco abreuse un camiño para que os rapaces poidan vir dende a zona da biblioteca, da Casa de Cultura de San Vicente, andando hasta o colexio, tanto os do CEIP como os do instituto, e poida haber maior fluidez de rapaces andando. Este goberno pretende que a gran maioría dos rapaces do Grove vayan ao colexio andando, bicicleta ou compartindo, os que non usan transporte público, que compartan o transporte, os pais, na medida do posible, facer máis sostible a chegada e saída dos colexios e os que sea posible andando en bicicleta. E eu sei que nas Bizocas a distancia é grande, en Valle Inclán hai rapaces que teñen que facer unha distancia moi grande, en Comeniño tamén, pero hai outros que non. Entonces, bueno, por eso mesmo o primeiro camiño viario que se instaurou foi o de Rosalía para intentar que na maioría do posible pois haxa menos problemas viarios de seguridade que o vemos provocando, e aí me incluo os pais cando levamos os rapaces ao cole en coche, que aparcamos rápido e mal de calquera maneira. Entonces, bueno, é un exercicio de autocrítica e, pues, sí, volveremos a retomar o problema do repintado para que non haixa dúbidas. Moitas grazas. Ben, gracias. Respecto á Lagoa do Bodeira, tomamos nota. Eu sei que a Concelleira de Medio Ambiente tuvo varias reunións cos técnicos de Medio Ambiente da Xunta de Galicia e o propio técnico de Medio Ambiente tamén, porque en esa zona levamos tempo intentando facer unha serie de actuacións que a día de hoxe requiren permiso de Medio Ambiente, e a verdad é unha zona de alta protección medioambiental, polo tanto actuar aí a verdad que non é fácil, pero tomamos nota e seguiremos traballando e informe do técnico de Medio Ambiente. Respecto aos pivotes de Castelao, pois sí, espero que se poñan en breve. A ver, aí se supón que o carril de circulación co pivote está collido. Xa sabemos como funciona isto, e aquí é unha cuestión de educación vial de cada un dos usuarios. Primeiro, só poderían acceder aí os que teñen permiso para facelo, residentes e camións vehículos de carga e descarga nas horas que se indiquen, e lóxicamente hai que respetar un pivote. De todos os xeitos, é un tema que xa falamos tamén coa policía, que a ver se complementamos con algún mobiliario urbano, pero en calquer caso se ten que respetar, e obligación respetar esa cuestión. Respecto ao Parque de Confín, estamos de acordo, feito a semana pasada na reunión de goberno falámolo de que hai facer aí unhas actuacións para acabar eso e mellorar, sobre todo o remate do minigolf, que aí sei que somos conscientes de que está xenando algúns tipos de problemas. Tomamos nota do que nos traslada o BNG. A verdad que ahora o presuposto que tiñamos era para asfaltar directamente. Como ben saben, nós sempre que actuamos nunha rúa procuramos facer unha actuación integral, pero aí, sobre todo, estaba o mal asfalto do firme. Hai zonas en que se nos poñemos a chegar a acordos cos veciños, retranquear, pois unha non nos darían os cartos e outra pois sería un pouco máis complicada. Ali onde podemos facémolo, pero sobre todo na zona do Montiño, os viales que asfaltamos son os que estaban moi mal estado e os melloramos, na zona de Ardea tamén, na zona da Vila Bella e na zona do Con. Bueno, vamos a ver se pouco a pouco, porque hai moitos camiños pequenos, moitos rueiros moi pequenos que son de difícil acceso incluso para asfaltar, e este era un plan para acometer melloras en parte deles, ni moito menos todos os que están, porque hai moitos deles que están non moi bo estado. E a partir de aí, pistas de pádel. Primeiro, nós entendemos que entrou en vigor a partir da última semana de abril. Entendemos que entrou en vigor. De feito, o concelleiro de Deportes me comentaba a data, o 25 de abril, que a partir de aí, según os servicios técnicos e de recaudación do Concello do Grove, entraba en vigor. O procedimento vamos a revisar. Nós creo que anunciamos, publicamos a modificación, porque a ordenanza xa estaba publicada e de feito xa está en vigor, porque a propia ordenanza xa se podría aplicar para as pistas de pádel. Por lo tanto, esa ilegalidade que usted alude, eu teño dudas. Eu non son xurista, ni moito menos, pero
pero as tasas incluso aplicando as anteriores se podrían facer. A partir de aí, públicase a modificación, porque a ordenanza anterior estaba totalmente xa publicada e estaba en vigor. Entonces, esa é unha cuestión que preguntaremos xurídicamente. A cuestión se é así devolver os cartos, se estuveran mal cobrados, e para iso necesitamos un informe da tesorera do Concello do Grove, bueno, pedir dimisións me parece exagerado. É unha cuestión, xa lles digo, técnica de procedimento. Como vostede sabe, a publicación no BOP non a fai o Concelleiro de Deportes. Aquí se acordan políticamente as cuestións e despois quen fai o procedimento que tramita as cuestións son os técnicos e o personal do Concello. En calquer caso, pode haber un error de procedimento? Pois mire, ese é un tema moi xurídico que consultarei, claro que sí que vamos a consultar, pero a ordenanza estaba publicada xa, estaba en vigor e se fixo unha modificación. Que hai que publicala íntegramente? Pois non sei. Se lle digo a verdad, a día de hoxe eu non sei. No último, na ordenanza original, xa se podría cobrar o pádel por esa ordenanza. O que pasa é que se fixo a ordenanza de pádel para expresamente, pero poñía, na anterior ordenanza había no cuadrito utilización de outras instalaciones deportivas, que sería o pádel. É dicir, fixo a ordenanza, a modificación expresamente para o pádel, pero xa se podía utilizar a anterior, a original, porque había... A ver, un momento, que isto é unha cuestión moi... Vamos, non, bueno, que se me responde técnicamente, o sea, cando presento o escrito, eso xa está claro, pero dúas cuestións. Unha, a ordenanza indica 1 hora, 10 euros por 1 hora. Estás cobrando 10 euros por 1 hora e media, 12 euros pola tarde. Había uns bonos contemplados, e teño capturas, porque teño a aplicación pola que se usa o pádel, estuveronse vendendo, ofrecendo uns bonos non de 40 euros de mañá e 50 de tarde, sino de 25 euros por 10 partidas, ou algo así, e 100 euros totalmente diferentes ao que aparece na ordenanza, co cual está, o sea, hai unha modificación da ordenanza que tamén debe pasar por pleno. O sea, se realmente non se pode facer ejecutar ese cobro dese bono tal como se especificaba na ordenanza, tería que haber vido a pleno ou ofrecer unha propia alegación e non poder cobrar a tasa. Porque agora fago unha alegación, entro en supuestos, na que digo que justifico que ten que ser 8 euros, sale aprobada, aprobase en pleno, os que pagaron 10, cando non se debería haber aplicado porque estaba en proceso de exposición pública a efectos de alegacións. Entonces, nada, mañán presento tal, que se me responda xurídicamente. É unha cuestión moi técnica que, desde logo, os servicios técnicos e a tesorería pois responderá, pero bueno, nós, desde logo, fixémola en base, e máis é que me acordo perfectamente consultar o concelleiro e dixo, non, xa me informaron que o día 20 algo, non me acordo exactamente, remata o plazo de exposición pública, a partir de aí xa se pode cobrar. Bueno, pois adiante. En calquer caso, nada, iso é unha cuestión xurídica e que recibirá cumplida resposta técnica e xurídica. En todo caso, estaríamos falando, hoxe estamos a día 3 de maio, estamos a falar de non máis de unha semana de aplicación, non máis de unha semana. A partir de aí resolveremos eses problemas. Eu creo que temos todo contestado. En calquer caso, como hai concelleiros que non están presentes. Mantemento. Voulle preguntar a Cores Tourís a ver a quen lle corresponde mantemento, porque non sei se hai un convenio de eso, pero sí, pregúntelle vostede da miña parte, que seguramente o recibe máis que a min. Estou convencido que o recibe máis que a min a Consellería, o Cores Tourís, o jefe de Educación, o conselleiro de Cultura, o presidente de Portos, a conselleira do Mar e moitos máis dos que reciben o alcalde do Grove. Por lo tanto, cando teñan ocasión, pregúntelle no meu nombre. Están autorizados. Ahora ben, ao mellor coincidimos nunha cuestión. As farolas e a iluminación que vai da carretera de Lanzada a San Vicente do Mar están en un estado tan lamentable que nin co mantemento. Por lo tanto, eu creo que necesitan unha reforma total e absoluta. E máis, necesitan unha retirada e que se poñan unhas novas. E iso sí que estou convencido, sei que é Xunta de Galicia, porque é unha competencia autonómica esa carretera. Por lo tanto, cando teñan ocasión, díganlle que teño algunhas reunións pedidas, que simplemente por deferencia aos veciños do Grove, que a Cacabelos non, pero a deferencia dos veciños do Grove, si poden recibir o seu alcalde, agradecería yo moito, e aproveiten xa.
o Partido Popular do Grove lle pide a Cores Tourís que cambie toda a iluminación da carretera da Lanzada. E o alcalde do Grove vai aplaudir ao Partido Popular. Non. Por favor, non están no uso da palabra. Isto non é unha taberna, é un pleno. Tratémonos con respeto. O que lles digo é o que lles estou dicindo, eu non lles dou órdenes ningún, non tomen todo a peito, non tomen ao extremismo, eu estou planteando así, que creo que ao mellor sería beneficioso para todos os veciños do Grove, sería beneficioso que o Partido Popular do Grove puidera solicitar que a Xunta de Galicia cambiara a iluminación da carretera. Se non quere, non se preocupe, que eu lle vou pedir. Pero volverei a pedirlle a reunión, porque ademais deso, quero pedirlle os badéns para esa carretera, os pasos de cebra para esa carretera, o semáforo para esa carretera. Por certo, co exemplo que temos de Noalla, do semáforo aquel que nos plantaron en Noalla, creo que cumplimos máis requisitos que eles na carretera da Lanzada, pero tamén lle quero pedir o badén para Juan 23, o badén para Teniente Domínguez, e, por certo, a mesma obra de humanización que Feijóo asinou co alcalde de Sanxenxo por 2.300.000 euros, vamos a pedir o mesmo para Luisa Mestre. Eu espero que Feijóo non discrimine o Grove respecto a Sanxenxo. E como non vai a discriminar, e estou convencido que o vamos a conseguir, entonces aquí xa públicamente anuncio que llevou a pedir ao presidente da Xunta de Galicia asinar un convenio para humanizar Luisa Mestre, que, se non sei se saben, é da Xunta de Galicia, e non vamos a pasar por menos que os 2,3 millóns de euros que asinaron con Sanxenxo, porque o Grove non é menos que Sanxenxo. Entonces, vámoslo a pedir xa mañán mismo vámoslo a pedir. E eu imagino que o Partido Popular do Grove vai estar totalmente de acordo con todos nós. Moitas gracias, levántase a sesión.